Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión ordinaria correspondente ao xe 29 de maio de 2025. O primeiro punto no orde do día é a aprobación da borrador das actas das últimas sesións, que foron ordinaria de 24 de abril e extraordinaria urxente de 13 de maio de 2025, que se non hai ningunha apreciación, dámolas... Me permites unha cousa? Sí. Eu pediría que as mocións de Palestina, tanto, bueno, por lo menos a miña, si o bloque está a favor, pois tamén que quedaran para o final, si pode ser. Porque están no punto 3 e 4, que quedarían para o final, si pode ser. Que as mocións arredor o punto 3 e o punto 4 quedaran para o final do pleno, mellor. No. Sí. E son diferentes. Se o secretario está a favor, que votamos. Creo que se pode... Vale, gracias. Non sei se hai que votalo, por eso preguntaba do secretario. Vale. No, gracias. Pasamos ao segundo punto, dación de contas da resolución da alcaldía segundo expediente que se atopa na sesión, que se non hai ningunha cuestión ao respecto, bueno, xa tuveron acceso aos grupos, grazas. E entón pasamos ao punto quinto, que é moción a prol dun plan Ribeiro financiado polas administracións para o control de flavescencia dourada. Ten a palabra, bueno, señor secretario, Leosa. A Comisión de Servicios Municipais, en sesión de 22 de maio de 2025, adoptou o seguinte dictamen: demandar da Consellería de Medio Rural a posta en marcha dun programa de arrinque das parcelas de viña abandonadas na denominación de orixe Ribeiro para evitar que se convertan en foco de programación da flavescencia dourada. A Consellería acometerá a localización dos propietarios de parcelas abandonadas. Demandar que a Consellería asuma o custe deste arrinque, xa que se trata dunha medida fitosanitaria de interese público que, como medida preventiva, suporá para as administracións públicas un aforro respecto aos custes que implicaría a extensión da praga. Trasladar estes acordos ao Consello Regulador da denominación de orixe Ribeiro. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego, PSOE, resérvase para o Pleno Partido Popular. Como grupo componente. Bueno, moi boa tarde a todos, compañeiros, a xente que nos poida estar seguindo e tamén a público. Disculpo a presenza da miña compañeira, que por motivos alleos a súa vontade non pode estar hoxe aquí. Mándolle un saludo e que todo lle vai a ben. Bueno, esta moción, como pon aí xa no texto, xa en novembro de 2023, o Concello de Ribadavia aprobou unha moción proposta por o BNG tamén, na que, entre outros aspectos, se demandaba un plan de actuación da Consellería de Medio Rural para colaborar coas persoas titulares destas plantacións abandonadas no seu arrinque e, sobre todo, na transmisión desta praga. Esta praga está a estender por todo o Ribeiro. Oxalá que non fose así, que cousas boas viñeran para quedarse, pero isto que non é bo, pois realmente non o precisamos. Entonces entendemos, e por eso o demandamos de novo, estas axudas que constituen, creo que, algo positivo, porque a xente que ten eses viñedos en produción, pero ten ao lado unha parcela que está abandonada, pois sinte que aunque ele este utilizando os produtos que lle están recomendando e facendo as cousas que ten que facer, pois o risco de transmisión sigue sendo grande, entonces causa un problema maior. Os propietarios das parcelas, localizalos seguramente será difícil, por
eso entendemos que ten que haber axuda tanto de medio rural como das consellerías que, bueno, neste caso penso que teria que ser medio rural quen asumira. Tamén propomos que se asuma o custe deste arrinque, xa que moita xente sabemos que donde xa se dezou a praga e se está mandando a arrincar, pois eso xa hai algunha axuda, creo que non sei se xa dan, non sei se 15 ou 17 euros por cada planta, e de feito hai que destruílas, según parece, porque incluso xa chegou algunha multa importante, polo que eu sei, multas importantes de creo que hasta 1.500 euros a quen arrinque, pero non a destrue. Entonces, pois isto genera tamén un pouco de desconcerto na xente. Daquela sí que se fixera algunha charla na Casa da Cultura, creo recordar, pero é como todo, as cousas van pasando e queda todo aí, e a nós parecenos que é un problema moi importante porque no Ribeiro hai moitas plantacións e é algo que os viticultores e toda a xente que se dedica ao viño pois está preocupada por este problema. Entonces, bueno, deixámosnos aí os acordos e nada, os grupos tamén que aporten as súas cousas e para a nosa parte nada máis. Grazas. Grazas, quenda para Ribeiro en Común. Grazas, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Agradecer o cambio, bueno, que se aceptara a petición de cambio de orde. Creo que son puntos que se piden para que se fagan con suficiente tempo e pausa. En todo caso, isto tamén é importante que planteou o BNG, nos vamos a votar a favor, só anunciamos. Consideramos que é un problema importante, un problema real importante, e, sin embargo, a Xunta non lle está prestando a atención que merece. E digo porque nestes casos é urxente e é primordial actuar con rapidez. Chegará un momento que de non actuar con esa rapidez que se exixe, pois o problema será mayúsculo e despois virán as excusas, virán as peleas con outras administracións, se o Estado, se é culpa do Estado que non dá fondos, se é culpa de Europa que non dá fondos, bueno, todo a estrategia e toda a mala xestión e praxe administrativa que nos ten acostumada a Xunta en todas as áreas que lle afectan aos nosos veciños. E esta seguramente poida ser unha máis. Co cal, creo que fai ben o BNG a traer esta moción, creo que debería ser apoiada do Pleno, polo menos nós así o vamos a facer, que se deixen de excusas as administracións competentes, neste caso a Xunta de Galicia, insisto, e me fai moita gracia que se continúen por parte incluso de algunhas administracións locais incluso, e tamén de algún sindicato agrario, que apenas se lle traslada importancia a este asunto, mentre se sigue falando do corzo ou do xabarín, cuxo, bueno, poden facer estragos na viña, non digo que non, é obvio que sí, pero o dano e o perigo é moito menor que a isto. E siguen falando de temas sin centrar a atención nun problema que é grave, de verdade, é grave. E, bueno, o Ribeiro unha vez máis, pois pagará o pato e agardemos que a Xunta esta vez actúe coa dilixencia que se espera. O Concello de Ribadavia debería sumarse á petición e facer forza ao respecto. Grazas. Ben, boa tarde a todos e a todas. Ben, nos parece unha moción positiva, tamén é positivo que se establezan medidas de prevención e de loita contra esta praga que afecta a nosa comarca, e supoñemos que no caso de propietarios que non están localizados, pois que, bueno, a Xunta de Galicia pois se fará cargo da execución da erradicación desta praga. Nada, o noso voto vai ser favorable, estamos de acordo cos puntos, e nada, demandar isto á Consellería de Medio Rural é algo importante para axudar os concellos máis pequenos e necesitados. Moitas grazas. Gracias, moi brevemente. Nos imos tamén votar a favor. De feito, estaba intentando buscar a data, pero fai uns meses tuvemos unha reunión todos os concellos da comarca na Consellería.
precisamente para tratar este tema da abstención dourada. Isto das arrinques por parte da Consellería foi unha medida que se tivo en conta. De momento decían que non a contemplaban porque, bueno, entendían que non era, digamos, fácil de asumir. Ahora mismo están donde se detectan os positivos, están apoiando os viticultores, por eso o do arranque pareceme raro, porque son telas que en presencia deles, é dicir, tes que a destrucción das parcelas positivas, perdón, das plantas positivas, tenlo que certificar un técnico da Xunta, pero bueno, todo pode ser posible, é dicir, sí, no, bueno, nos positivos, é dicir, os positivos que se están detectando teñen un seguimento a través con técnicos da Xunta de como vai a parcela, teñen que estar destruídas. O tema dos arrinques, ao mellor non se sabe porque, bueno, non hai, pero tú non podes deixar unha planta abandonada, unha viña abandonada, este ou non está infectada, é dicir, é obligación do viticultor arrancala, tú non podes deixar unha parcela abandonada sin arrancar as cepas, é dicir, por lei xa é obligación, xa tes obligación de arrincala, vale? E, home, agora o importante eu creo que tamén é que nas zonas demarcadas, porque cumplir as medidas de, digamos, profilaxis que che indican, que son os tratamientos, cos materiales, que as materias activas recomendadas para esta plaga, e, hombre, nos imos votar a favor, porque, bueno, non deixa de ser unha medida que sería efectiva, entendo que si de ser o momento a levarán a cabo, pero claro, primeiro hai outras, por exemplo, como os tratamentos, e para eso existen as zonas tampóns, e esperemos que den lugar todas as medidas que se están tomando. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Quenda, non sei se quere unha segunda quenda, senón quenda de peche para o BNG. Nada, moitas grazas a todos os grupos por apoiar a moción. Bueno, iba a decir, cando te interrumpín, perdona, que puxeron a esta persona non foi neste concello, por iso me sorprendeu, porque me comentaron, e me parece unha cantidad importante, pero non sei se foi que arrincou e deixou ali sin queimar ou sin destruir, pero a moito a parecer chegoulle. Entonces, bueno, eu creo que tamén demandar da Conselleira Rural que asume este arrinque, pois é unha medida tamén dentro do que está considerada fitosanitaria e incluso de interese público para todo o mundo, que pode aforrar pon aí, pois, unha medida preventiva que ao final pode tamén axudar a que a praga se estenda, que realmente é o que todos queremos e pretendemos. Moitas grazas a todos. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto sexto, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello volva a recoñecer o valor da comunidade de regantes de Francelos e volva a colaborar económicamente con fondos municipais. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 22 de maio de 2025, adoptou o seguinte ditame: que o Concello recoñeza a labor e valor importante desta asociación e, en consecuencia, volva a recoñecerle a colaboración económica que existía coa Asociación de Regantes de Francelos, que se aprobe unha modificación orzamentaria para recoñecerlle a axuda 2025 e así mesmo se volva a crear no documento de orzamento municipal unha partida para a Asociación de Regantes de Francelos. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno, PP, PSOE, Bloque Nacionalista Galego. Ben, grazas. Ben, como expliquei xa en comisións, basicamente a iniciativa parte das queixas que moitos veciños escoitamos o sábado pasado, cando hubo a convocatoria anual dos regantes de Francelos, o que se chama popularmente como a levada, e unha queixa recurrente de varios veciños que forman parte da directiva e que evidentemente era unha queixa contra o goberno municipal, non? A queixa viña sobre todo que nin 2025 nin 2024 a subvención que se creou no pasado mandato de 3.000 euros foi ingresada, e a segunda queixa veu coa escasa colaboración en material, en fungibles, incluso no pouca atención que por parte do Concello se presta ao que nós, polo menos Ribeiro en Común, considera algo moi valioso, non só para a parroquia de Francelos, senón para todo o municipio e para outros moitos municipios de Galicia, que é un exemplo que debera cundir, e oxalá cundira en moitas parroquias de Galicia, e tamén é un beneficio importante para o propio Concello,
porque lle supón un aforro importante económico, no ecolóxico, ao ciclo da auga que exerce o Concello na rede municipal e que supón un importantísimo aforro en época de regadío e en época de hortas e justamente ahora nos 4 ou 5 meses que hai horta. Entonces, nos consideramos que ten todos os elementos para que o Concello respetara a partida existente de 3.000 euros e se non a sube, que sería o lóxico ir subindo progresivamente esa partida que se estableceu no anterior goberno de coalición, polo menos mantela e respetar o que así se establece. Non entendemos aínda as causas, creemos que non hai ninguna excusa real que poida justificar esa falta ou ineficaz xestión e esa sensibilidade cunha asociación que nos sí consideramos importante e por iso traemos a pleno, máis que nada para que se lle busque unha solución e volva a agua ao seu canle que nunca mellor dito. Grazas. Moitas grazas. Quen dá para o BNG? Bueno, pois parecenos unha moción que seguramente, como xa mencionou Brais, demandarán os veciños de Francelos. Penso que se comentou que si que había unha partida específica para isto, entonces se hai, eu tamén estou a favor de que se lle dé, e se non hai, pois que se poida crear, porque o que decimos, a agua é un tesoro moi valioso, e recuperar estas levadas, seguir con esa tradición, a mí parece moi importante, en época de escasez, para que se non para regadíos, que todavía a xente nos povos sigue ponendo moita horta, e despois que se crea ese vínculo, esa amizade, esa de decir, vamos todos no povo, esa tradición que se continua facendo, de decir, pois vamos a buscar a levada, que dá moito traballo, pois parece que todos os veciños se unen e van e disfrutan, que o que me digo, eu nunca fun, pero seguramente é un traballo encomiable e laborioso, pero bueno, penso que é un día onde a xente se xunta e fai ese traballo con ganas e sabendo que no fondo tamén é un beneficio para eles. Eu tamén recordo, moitas veces agora xa non se fai, pero eu recordo que en Santa Andrea antes tamén se xuntaba unha cuadrilla de xente e tamén iban a limpar a zona onde está o depósito e os camiños, e iso creaba unha unión entre os veciños. Cando se deixan de facer esas cousas, realmente sí que se vai perdendo eso de decir, bueno, pues os veciños ahora xa non están unidos e xa non fan eso. Entonces, eu creo que eso hai que conservalo, axudalos e, sobre todo, porque é algo importantísimo como é o tema da auga. Grazas, eu vou votar a favor. Moitas grazas. Quen dá para o Grupo Socialista? Ben, nos, Grupo Socialista, falamos con regantes afectados e nos explicaron a situación. É algo que non se corresponde coa explicación que se nos dá no Concello en comisións. Entendemos que as persoas que están a traballar na levada, como se chama, fan un traballo que de non existir teria que leválo a cabo o Concello, polo tanto, é tempo e man de obra que se aforra o Concello. Como di a moción, había unha partida destinada a estes regantes de 3.000 euros que, bueno, ao usar o material que é o que solicitan, o diñeiro para o material, pois desaparece ahora como di a moción, desaparece esta partida. Bueno, o que queremos é que se solucione da mellor maneira, porque falan dunha zona onde falta unha factura, e eles dicen que non vai en esa factura o que les solicitan, non vai dentro da levada unha avería que hubo. Entonces, bueno, aparte, como dice Maite, de ser tradicións, que se trata de persoas que levan traballado moitos anos na levada, persoas maiores que son coñecedoras de onde nace a levada, e grazas a eles, pois as novas xeracións, pois saben seguir esta misión, este traballo. Entonces, nada, eso, que agardamos que se solucione da mellor maneira, que se recuperen esas partidas para poder axudar aos regantes de Francelos. Nada máis, que se busque unha solución, sin máis. Moi ben, moitas grazas. En este punto vou a actuar eu como portavoz do meu grupo, simplemente sinalar que vamos a votar a favor porque
pídese na moción que se recoñeza a labor e valor desta importante asociación, e iso, por suposto, é o que nos motiva a votar a favor, porque claro que o recoñecemos e temos contacto directo e permanente con eles. De feito, ainda este mesmo martes estiven reunido coa directiva aquí no Concello pola tarde. Entón, non é que non haya unha partida, claro que hai unha partida, non de 3.000, sino de 6.000 euros. O orzamento municipal do ano 2025 ten unha partida de 6.000 euros para colaboración coas comunidades de regantes do Concello, non única e exclusivamente ou nominal para Francelos, pero hai unha partida de 6.000 euros. Dentro desa partida, evidentemente, nos vamos a colaborar, e colaboramos, ademais de dando material, como fixeron históricamente todos os gobernos neste Concello. Nos o volvimos a facer tamén, por suposto, solo faltaría, é a nosa responsabilidade como goberno municipal, e o seguiremos facendo. E colaboración económica xa lle trasladamos, e eles sábeno, que por suposto en todas as actuacións que necesiten levar a cabo para mantemento da levada e que nos poidamos colaborar, ou que teñamos que colaborar económicamente para axudar, pois a mellor a que poidan contratar alguén que lle axude a facer desbroces ou a preparar calquera zona do trazado ou o que sea, contan coa nosa total disposición. Polo tanto, eu xa digo, ademais, temos relación e contacto permanente con eles. Este pasado martes ainda estuven con eles pola tarde. Polo tanto, nada, vamos a votar a favor porque queremos recoñecer esa labor, pero evidentemente non é necesario de momento facer ningunha modificación de crédito nin nada similar, porque o orzamento conta con unha partida de 6.000 euros. Moitas grazas. Ribeiro en Común, quenda de peche. Se ningún grupo quere máis, eu pecho, agradezco. Supoño que non, non? Vale. Ben, agradecer que se vai a votar a favor, que vai a seguir aprobado, mas isto non obriga de matizar, por non decir rectificar as palabras do alcalde, se me permite, e evidentemente vou non facer con todo o respeto que sea capaz de decir. O alcalde, como sempre, demostra boas palabras, cousa que se agradece, pero importante tamén a honestidade e a sinceridade, e entón nos temos que ir aos feitos, porque as palabras están ben, insisto, se agradece que haxa boa botón e boas palabras, pero en política, e sobre todo se se está no goberno, e sobre todo se é o alcalde ou alcaldesa de Ribadavia, o importante son os feitos, e os feitos é que en 2024 e en 2025 non se lle fixo ningunha colaboración económica á Asociación de Regantes. Por lo tanto, señor alcalde, vostede dice que recoñece, como trae aquí a moción de Ribeiro en Común, pero na realidade non a recoñeceu na práctica real, que ao final en xestión pública é o que interesa. E os veciños, ao final, é o que lle interesa. Os veciños, evidentemente, seguro que lle gusta o seu tono e fan ben, porque eu creo que é bo, pero ao final o importante son os feitos. E os feitos é que vostede, sendo alcalde, César, nin no 24 nin no 25 colaborou con esta asociación. Isto unha. Dúas, esa partida caixón desastre, por así decirlo, de 6.000 euros, se existían noutros tempos. E era moi raro que en maio non estivera xa gastada ou boa parte executada. Porque xusto os regantes, cando queren e cando invirten, é xusto antes do verao, como é lóxico. O que non é de recibo, señor alcalde, é que vostede prácticamente escude que ten boa relación ou intente justificar como excusa, desde o noso punto de vista, que ten boa relación e que mantén un contacto directo con eles porque se reuniu con eles a finais de maio do 2025. Insisto, 2024 e 2025 sin executar esa partida. Entonces, tería que recoñecer, eu sei que vostede, é obvio que non o faría querendo, porque, insisto, sería injustificable que botaran pedras contra a Asociación de Regantes de Francelos. Injustificable. Como alcalde de Ribadavia, pero tamén como político que se dedica despois a pedir votos, que non sería lóxico. Co cal só yo podo achacar a despreocupación que vostede ten, ou o seu goberno ten, ou a quen yo encargou, ou que simplemente non lle deu o valor que ten. E agora se ve que os veciños estaban, supoño que xa llo dixeron ese martes pasado que vostede menciona, están cabreados. E están cabreados incluso moitos que lle votaron e que seguramente lle sigan votando, pero estaban cabreados.
Entón, agora, vostede non tiña unha excusa, non sei, as excusas que aquí nos dá os grupos da oposición e a Ribeiro en Común que teremos a moción non son creíbles, señor alcalde. Supoño que se teria que esforzar bastante máis en convencer a estes veciños, que, por suposto, tamén son educados, porque se foran noutra época, ya aseguro que, ao mellor, a educación a sustituían por outros métodos, yo aseguro, e máis nesa parroquia en concreto. Pero, evidentemente, son novos tempos e temos que adaptarnos a eles. Ahora ben, deixese, insisto, se agradecen as boas palabras, pero empecé a actuar como goberno, empecé a actuar como alcalde e pida disculpas ou rectifique esa deixadez nestes 2 anos respecto a estes regantes. Iso é o que nos lle pedimos, máis alá de que se agradece, evidentemente, esa rectificación votando a favor, pero execute, de verdad, fago, actúe, goberne, máis alá das fotos e máis alá da propaganda ou máis alá de xornais que atacan a oposición o día do pleno, empecé a gobernar, máis alá de convenios coa Xunta que vai a traer, despois poderemos falar diso, pois unha feira trimestral ou mensual a Ribadavia, actúe, de verdade, o día a día, eu sei, señor alcalde, que vostede está entre Ourense e Ribadavia e ao mellor ten pouco tempo, pero vostede non lle cargue máis mortos ao seu goberno. Vostede é quen ten que actuar, señor alcalde. E que se reúna só a finais de maio, inda que seguramente xa falou antes con eles, creo que denota que cousas importantes como é atender unha asociación importante a deixou desatendida. Eu insisto, non creo que vostede actuara en contra destes intereses destes veciños porque iría en contra súa. Eu sei que hasta aí chega, co cal só yo podo achacar a deixadez ou a arrogancia ou a que non lle deu importancia a cousas importantes e por iso nos traemos esta moción, estábamos obrigados. En todo caso, esperaremos un par de meses e se non se executa volveremos a traer. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto 7º, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello rehabilite e poña a disposición de emprendedores locais comerciais, de emprendedores locais comerciais non efémeros e priorice políticas de cara a revitalizar o casco histórico. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 22 de maio de 2025, adoptou o seguinte dictamen: que o Concello de Ribadavia realice un plan de rehabilitación permanente de locais comerciais non efémeros para poñer a disposición de emprendedores e comerciantes na zona monumental de Ribadavia con un contrato de arrendamento estable de baixo custe. Que o Concello lle demande a Xunta a financiación destas obras adecuadas á normativa vixente para que poden levarse a cabo. Que o Concello de Ribadavia priorice a aprobación do plan de dinamización do Resurbe e reclame a Xunta o reinicio do programa Resurbe que tivera avances importantes na pasada legislatura. Que o Concello solucione a situación dos seus inmobles e soares abandonados na zona monumental e retome as iniciativas realizadas polo anterior goberno. Sometido a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno, PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señor secretario. Ben, pois justamente o que adiantaba no anterior punto. Isto ven a colación do anuncio reiterado, porque xa se leva un ano anunciando, xa se anunciou fai uns meses, se anunciou a principios deste mes e hoxe creo que se asinou o convenio, o que xa lle dixen ao alcalde que non podía asistir, unha cousa non quita a outra. Tampouco discuto que non sea positivo efímeramente para Ribadavia, mas creo que non atina no problema real que ten Ribadavia e que ten o casco histórico, e me parece máis propaganda que outra cousa. O digo, evidentemente, insisto, sin ánimo de ofender, sino de sinalar onde nos consideramos que está o problema real. E o problema real é que Ribadavia cada vez pechan máis negocios ou abren efímeramente algúns. E o problema real é que o casco histórico algúns arreglamos, pero outros arreglan solo para vivenda turística, e os baixos fai moitos anos que non abre nada. Isto é así,
bueno, evidentemente sacando a Praza Maior, xa se entende. E o que abre de encima é un after de mala muerte que incumple todas as normas posibles e que logrou o impensable en Ribadavia, por lo menos nestes últimos 10 anos, que casi todos os veciños, por non decir todos, de diferentes cordas, ideoloxías e moi plurais se uniran e se atreveran a firmar, a poñer a súa firma para queixarse dun agravio importante para esa zona. O casco histórico que necesita é que se invirta nel, e a Xunta se agradece que traiga unha feira de maneira temporal que decore os baixos. Veremos esa partida anunciada, considero que dá para moi pouco, e creo, francamente, que o que habría que copiar outros modelos que si se demostra que funcionan. Por certo, o Concello de Ribadavia, no seu día, nun bipartito PSOE-Bloque, creo que estaba o bipartito na Xunta, pero que me correxen os compañeros se non foi así, iniciou fai moitos anos o arranxo de 2 locais, justamente para facer isto. Quer dicir, xa está todo inventado en política, pero os vos modelos hai que acordarse deles e copialos. E eu creo que ese ten que ser o modelo de traer comercio permanente a Ribadavia, e por eso foi falta invertir, e unha rehabilitación de un local comercial no casco histórico, vos lo digo por experiencia, non se fai coa partida que trae aquí a Xunta e que anuncia a Xunta, non se fai. O estamos vendo ademais coas casas do Resurbe, que están quedando os seus concursos deserta de maneira recurrente. É dicir, que os precios actuais non se fan unha rehabilitación real dos baixos comerciais, que é o que se lle está dicindo aos veciños. Está se lle dicindo aos veciños publicidade enganosa. Entonces, decide que vai a ser unha feira que pode estar moi ben, que a que se fixo en 2024 saliu ben e que estivo ben, e que eso pode levar a outras cousas, e que pode ser complementario de outras cousas, e que é un evento, e como evento, pois, se lle dá ben vida a calquer investimento que se faga en Ribadavia está ben, pero non se pode enganar a xente de que vai haber rehabilitación dos baixos para darllo e crear comercio e baixos comerciais e negocios no casco histórico, porque oxalá fora certo, creo que ese é o camiño, e oxalá este Concello, a través do seu goberno, convezca a Xunta para que faga esa inversión, que é o que pedimos nesta moción. Se así o fai, evidentemente, nos xa o dixemos cando se dixo inicialmente no anuncio que nos engañou a todos, incluído que fala, me parece así o dixen públicamente, me parece unha boa noticia. Nos o quixéramos facer na Rúa da Xudería a través do GDR, evidentemente, non logramos fondos. Pero se o fai outro goberno, é importante que se faga. Pero isto non é o que se nos di. Isto que está dicindo o Ribeirón Común non é o que se vai facer. Entón, eu creo que non é honesto tampouco cos veciños, menos cos concelleiros que estamos ao mellor quizáis máis informados ou temos outro tipo de visión desde dentro, non é honesto decir o que non é. Entón, eu creo que o Concello ten 2 anos mínimo por diante e oxalá convezca a Xunta e o conselleiro, que ademais é veciño e ten boa relación con todos nós, que amplía o investimento e que se dedique ao que nos estamos pedindo, que é unha proposición, insisto, en positivo e constructiva, e oxalá salga adiante. Grazas. Moitas grazas, Benega. Bueno, imos a votar a favor, xa o aviso, xa digo, aviso, parece que é unha ameaza, non? Vamos a ver, dende o bloque, dende logo, sempre decimos que temos unha riqueza impresionante, non só monumental, senón outras, como temos os ríos, temos todo. Incluso outros concellos, a veces, envidian a Ribadavia por todo o que temos de riqueza, pero o pouco que para min lle sacamos partido. Tamén, no seu día, nos decíamos que no casco histórico, pois que vas dar unha volta e que
ves riqueza monumental e ves rúas bonitas, pero falta eso, falta algo de vida, falta atoparte negocios abertos, xente que te reciba, que che fale, que eso nunha vila como a nosa, que non é tan grande, pois cara ao turismo e cara incluso a xente que vive aquí, porque temos que pensar que agora na época estival pois hai bastante xente, bastantes veciños, bastantes turistas que percorren as rúas, pero no inverno isto convírtese un pouco nunha vila fantasma, porque xa hai pouca xente que no inverno pois se aventura a percorrer. Entonces, os negocios que se poidan poñer aí, ou os baixos que se poidan rehabilitar, eu creo que eso é moi boa idea, porque vai axudar a dinamizar tanto a economía como o barrio. Poñemos exemplos como pon aquí esta moción, que non se quede un plan piloto, un experimentar. Eu creo que temos que tomarnos xa en serio que Ribadavia merece moitas cousas que se poden facer, claro, non todo xunto, hai que ir pouco a pouco, pero estamos sempre dicindo o mismo, e ustedes nos teñen que dar a razón, porque o do plan Resurbe e esas cousas que están esas lonas colgadas aí, que xa casi están gastadas e hai que retirar, pois dá moi mala sensación. E como eso, claro, outras cousas, xa sei que a todos nos gustaría decir, ala, de hoxe pa mañán temos todo feito e preparado. Oxalá que isto que se está, hai moitos baixos, o que se teñen mencionado, moitos baixos que necesitan menos rehabilitación que outros, entón, pois bueno, oxalá poida ser unha idea para que moita xente, e eu estou de acordo, moita xente que ao mellor quere emprender e poida ter todo o ano pois unha actividade ou algo que queira vender ou algo que queira en relación incluso con actividades que son moi nosas, como é artesanía ou como son os doces ou como oxalá e sirva para o que se pretende, dinamizar e facer máis vivo o noso casco histórico, pero eso, que non se converta nun experimento, porque eu creo que Ribadavia non está para experimentar, está para atraer proxectos sólidos e que se queden e que a xente poida dicir, pois Ribadavia é fermosa e merece a pena ir a visitala por isto, por aquelo, con moitas actividades que si hai noutros concellos, que son concellos que non son máis grandes que os nosos, sin embargo, pois a mellor están máis orientados ás persoas que viven nelas, porque tamén temos que pensar non só no turismo, senón as persoas que vivimos aquí, estamos aquí tamén facendo ribeiro, como digo eu. Grazas. Grazas, que anda para o Grupo Socialista. Bueno, evidentemente estamos a favor da moción e non vamos a decir que estamos tampouco en contra do convenio que se firmou, porque en teoría pois na práctica tamén sería un sinsentido decir que as cousas que se poidan facer dentro de que poidamos ter unha posición distinta de como enfocalas, pois evidentemente se é unha aportación de cartos ao Concello sempre está ben. En ese sentido, o convenio que se firmou hoxe por parte do Concello e por parte da Consellería está ben no seu fondo. O que pasa é que a forma sempre é a mesma. A forma é, nós non vamos a participar en ningún acto do Partido Popular. Vostede, por certo, non debe darlle tanta importancia. Estamos lle dando máis importancia aos propios grupos da oposición ao convenio que estamos a falar. Cando vostede acaba de colga eso nas súas redes privadas e non siquera se colga no do Concello, que por certo colgan hasta si sale un páxaro voando. Entonces, non, isto é verdad, está aquí, estaba comprobando para ver hasta que capacidade teñen vostedes de facer o que fan sempre. E xa non solamente que non o fagan así, é que ainda por enriba omiten quen dá os cartos. Claro, iso o omiten. Quen dá os cartos para estes programas o omiten, verdad? Porque hasta onde eu sei, o 100% desa financiación deses convenios ven do Estado español, verdad? E vostedes non son capaces, nin teñen nunca a capacidade
ni siquiera, xa non digo de nombrar, porque eso vivo día a día. Por desgracia, o vivo día a día. Pero é que, ademais, non teñen a capacidade neste Concello de decir e chamarlle as cousas polo seu nombre. E digo isto porque calquera que me este escoitando pode ver a fotografía que hai aquí, da presentación de hoxe. Só falta que lle poñan Partido Popular en vez de Xunta, porque é un mitin do Partido Popular, prácticamente. Aí hai de todo, exceptuando unha persona. Eso non o digo eu, só teñen que vostedes mirar e entrar aí e ver militantes, simpatizantes, amigos e hermanos. Pero, por iso digo que nós non vamos a participar nesas cousas. O que si vamos a decir é o mesmo, e xa yo teño dito moitas veces, e non me vou cansar de dicilo hasta que este aquí. O que non vamos a facer é non ter a mesma coherencia nun lugar que noutro. E sabe por qué? Porque, mire, xa lle dixen antes que podemos estar de acordo, eu concordo no que dicen os grupos. Cada un ten a súa visión de como se poden activar os cascos históricos, as vilas e demais. Por suposto que sí. É unha cousa que, aínda que, como dicen os compañeiros, é efímera, pois está ben, e, polo tanto, non vamos a decir que está mal. Pero, eso sí, eso trasladado, non digo ao alcalde, que tamén o fixo, pero trasladado á cidadanía de que vai ser o gran impulso, nós, do casco histórico, nós estamos completamente en desacordo, por unha razón. Porque isto xa o inventamos outros sin cartos. Explícolle. Aí abaixo, cerca da Fonte da Plata, hai dous locales rehabilitados, que rehabilitou este Concello cando non teña estas axudas supermillonarias que viñan ademais de outras administracións e que as omitíamos. E o fixemos soliños, sin axuda de nadie. Entonces, o puxamos en valor. Esa é unha forma de entender as cousas. Hai un local que, por sorte, funciona desde aquelas, e hai outro que, despois de varios avatares, pois neste momento non funciona. Pero sí que foi sostido no tempo, e foron sostidos no tempo. E, polo tanto, nós, por eso lle digo que sempre decimos o mesmo nun lugar que noutro, ou procuramos, porque senón caeríamos na incoherencia. E digo isto porque tamén está aí, e se pode ver, o anterior goberno plantexou claramente nesta rúa que baixa e noutras adyacentes cara á Igrexa da Madalena, chamarlle como quixéramos, Boulevard dos Viños ou non sei que. E se lle presentou este proxecto, se lle presentou ao mesmo conselleiro que hoxe veu a vender ese proxecto. Eu, que hoxe en día está moi de moda descubrir conversas privadas, non o vou a facer, porque nadie sostería as conversas privadas. Pero se falara do que se dice moitas veces, ahora sería unha tomadura de pelo que alguén veña, e non digo a decir ou a vender eso, senón que diga que hai cousas que a mellor non podían funcionar, e aí me quedo. E eu entendo que si poden funcionar, porque se algo que no tempo efímero pode venderse como algo maravilloso, no tempo, de outra maneira, e ao mellor que esos locales, pois se se perpetuaran no tempo e se fixera, ao mellor, non digo o mesmo plantexamento que nós, pero digo un similar, pois para nós sería un modelo máis acorde co que necesita este povo. Hai xente que di, por exemplo, o modelo da Allariz de Oules non lle gusta. Bueno, hai xente que dice eso, eu comparto que neste Concello teríamos que ir encaminhados a outra dinámica por moitos motivos, pero son formas de velo. O que non se pode dicir, é o que digo e repito, é que a administración, como levo dito moitas veces nas comisións, e que é obxecto de debate moitas veces, sin moita fortuna, é que a lei está para cumprirse. Os conselleiros, conselleiras e o goberno galego debe de atender as necesidades igualmente, non son tan ingenuos para non creer que a un partido do mesmo cor político non lle van a dar algo máis, pero que sí non se pode facer é chantaxear a unha vila e decirlle que non lle dan cousas importantes cando eran cousas como se están vendo ahora, que son e poden ser boas para o povo. E iso é o que pasou. E por iso lle digo,
nós, mentras se siga tendo esta forma de actuar por parte do goberno, pois non vamos a participar dela, porque xa lle digo, lle aproveito para decir, o digo moitas veces nas comisións, que vostede non participa, e por certo se dan a veces situacións bastante desagradables, por culpa precisamente de que vostede non ten a información, porque os seus compañeiros de boa fe moitas veces nos dicen que non nos poden informar de casi nada porque a coñece vostede solo. Entonces, vostede ten que asistir ás comisións e ten que participar nelas para proteger os seus compañeiros, primeiramente, o fixemos os anteriores alcaldes por algo, e despois para dar a información pertinente nas comisións. Aproveito isto para decir que non é de recibo que aquí, como moitos proxectos, non digo neste, que neste, xa lle digo, vostede ten moi boas palabras. Lle vou dicir unha cousa que dixo antes e que me fixo moitísima gracia. Hasta onde chega o nivel de envolver as persoas co tema da levada. E nesa práctica, despois algún compañeiro seu aquí dice que eu, que son un político profesional, que non vou escapar delo, como se fora algo malo, parece que vostede non o é. E vostede non engaña, non. Mire, vostede antes, co tema da levada, foi capaz de decir, por iso lle falo de proxectos, foi capaz de decir, e se os veciños de Francelos, con eses cartos que están aí e que se necesitan desa partida xenérica, necesitan contratar xente, o dixo así, contratar xente para desbrozar o todo, si, o dixo, o dixo. Eu digo que dixo vostede, se necesitan contratar xente tal, eu digo, hasta que punto un político é capaz de facer demagogia se nin siquiera vostede dáse unha volta por o pobo e por as parroquias. Vostede sabe como están, porque son impresentables. Entonces, como se pode decir eso se non dá atendido o seu? Me refiero ao Concello. Entonces, non fagamos política barata, como é o que lle digo eu. E iso é a donde vou. Hai que ter respeto institucional, hai que presentar os proxectos, hai que aclararllos a oposición, aínda que teñan maioría. Por qué? Porque eso evitaría un montón de problemas. Mire, o tema do pabellón, co tema desto podíase haber tido máis información, creo eu, por parte da oposición. Seguramente, se se seduce a oposición, vostede o tería máis fácil. Non lle fai falta neste momento. Bueno, pero xa lle dixen algún día que lle pode chegar a facer falta. E rematolle con unha cousa. Fíxese que falta de respeto institucional, que estamos a un mes e pouco de que empece a MIT. Non sei cando se contratou, os compañeros non sei, non teño tanta memoria, non sei cando se contratou a nova directora da MIT. Bueno, vostede lle parece de recibo que a oposición non conozca a directora da MIT? Unha cousa tan importante, que non se lle presentara aos compañeiros que son de corporación. Pois con eso, poñolle un exemplo. Non lle dá a cabeza, porque non lle digo eu solo, calquera que estuvera aquí antes sabe que isto non era así. Home, é o mínimo que se pode facer, porque que vamos, chegar a cando chegue ese día conocemos a directora. Eso non lle digo eu solo, eso é unha forma de actuar, é unha forma de conocer. Desde logo, comigo, vostede non sufriu eso. Nin esos proxectos, nin outros moitos. E con isto igual. Entonces, eu que quere que lle diga? Apoiamos a moción? Sí. Decímoslle a vostedes que é malo? Non vamos por ese camiño. E podíamos entrar a todo o que se pon aquí, porque é verdade o que se dice de como están as rúas, de como están tal. Vimos aquí a facer case un congreso do PP a poñer non sei que. E, home, se limpiamos o noso, pois xa empezamos facendo algo. Porque, lle digo, o Paseo do Río que tuvemos que sacar dende o Grupo Socialista fai 3 semanas, que xa habíamos quitado, está allí igual, a non ser que se limpara, pero xa mañá, dende logo, ás 8 da mañá, non. E me dixo algún, xa teño dito a modo de chascarrillo, algún pescantín que anda por aí que se van a perder, porque as edras lle chegan por arriba. Eso nunca estuvo así, nestas épocas do ano, nin de coña. Cando veñan facer esos paseos co Partido Popular, lévenos a dar a volta por aí, que xa verá o que son as vilas vivas. Vivas de ervas, de momento. Moitas gracias. Moitas grazas, que anda para o Grupo Popular. Sí, gracias. Nos imos a votar en contra.
non porque estemos en contra do que pon a moción, pero bueno, nós temos, ahora mesmo temos unha ruta clara que foi, en primeiro lugar, cando foi na primeira, que estuvemos fai 3 anos estuvemos no goberno, empezamos co plan Rexurbe. Ahora mesmo o noso proxecto é o das vilas vivas. Queremos no proxecto, é a nosa aposta, é dicir, pode funcionar, non pode funcionar, iso nadie o sabe, é dicir, que decía Maite un experimento, bueno, pois en realidade a fórmula máxica eu non a coñezo, non sei quen a coñece, pero sería estupendo, eu non a coñezo, non sei polo tanto, a única maneira que entendemos de que algo funcione probando. É dicir, e a aposta é esta, o decímero non, claro, non sei, o mellor non é a palabra exacta, porque realmente vai haber un pouco de todo, é dicir, os locales van a estar disponibles para emprendedores que si se queiran poñer de maneira continua, é dicir, todo ano ou con 2 anos, e despois hai outros que sí que van ser máis, movibles, é dicir, que ao mellor poden vir uns fines de semana ou outros, dependendo dos seus intereses. O sea, polo tanto, a idea, obviamente, é que isto perdure no tempo, que isto sea unha maneira de incentivalo, pero que o día de mañán que se manteña por sí solo e que funcione e dinamice o casco de maneira permanente. Entonces, bueno, o que pon Brais, non temos nada en contra delo, pero bueno, ahora mismo o noso plan de ruta son as vilas vivas e continuar co plan Rexurbe. Por lo tanto, como dixen antes, imos a votar a favor, nada máis. En contra. Moitas grazas. Non sei se van a querer unha segunda quenda, se non, quenda de peche para Ribeiro en Común. Ben, grazas. A verdad que vamos bastante ben de tempo, ainda son as 9. Sí. A ver, ainda que este mal empezar polo final, vamos a empezar polo final. Que tamén se repetiu ao principio, pero bueno. A portavoz do Goberno e do PP dice que non temos nada en contra da moción, pero que van a votar en contra. É dicir, un oxímoro, unha contradicción en si mesma, un sinsentido. Non o vou a seguir calificando porque creo se califica por si mesmo. E é que non só o autor da moción, sino os diferentes grupos xa o advertiron. Esta moción non é contraria, nin tan siquera vai contra o que os se asinou e é totalmente compatible. Simplemente chama a atención o reitero, na propaganda e nas palabras que se usaron por parte de Xunta e Concello con publicidade que se di enganosa, vale? Se di enganosa. E se lle está dicindo aos veciños que se van a arreglar os baixos para facer baixos comerciais e meter ali comercio, non é verdad. É outra cousa, que pode estar ben, eu non digo que non este ben, o reitero, pero digo que eso non é a solución. Cambio o tono, pero desde a cordialidade. Creo que non é de recibo que se utilicen palabras como nos non temos a fórmula máxica. Mariluz, eu tampouco. Ningún goberno a ten, somos personas, non somos magos. Pero volvo a reiterar o que dixen antes. Hai outras administracións, nomeadamente concellos, que xa testaron propostas, modelos e funcionaron. Ensaio erro, método científico. Non hai máis. Por eso digo, o mencionei eu e o mencionou Nacho recordando o que xa fixo o bipartito BNG-PSOE neste mesmo municipio e funcionou. E estou seguro que non funcionou máis, nin funcionou máis no tempo, nin en máis baixos, nin en máis zonas, porque a Xunta naquele momento cambiou de cor política e porque non había fondos que seguramente a Xunta pode poñer a disposición hoxe, que é o que estamos reclamando. Que dice de ver o stories de... Sí, por eso me identifiquei. Pero o de mexicano non iba por ti, que si me gusta as rancheras. Bueno, está ben de vez en cando rirse tamén no pleno, non, Miguel? Senón, xa coa calor e a tensión a veces
reitero, non vai, de verdade, contra o tema de Vilas Vivas. Eso sí, un matiz, Mariluz, cando dices nos apostamos por este modelo, creo que non é verdade, pero non o digo eu, o di a Xunta. Vos, o Concello non aposta por este modelo. A Xunta dixo que é un modelo deles, da Xunta, e vos lo trouxo aquí. Vos teredes que saber se tedes un modelo para Ribadavia. Isto é o que di a Xunta, non o di Ribeirón Común. Entonces, non é que o goberno de Ribadavia levara no programa, fora refrendado polos veciños e fora unha aposta estratégica do voso goberno respecto ao modelo do casco histórico. Non, justamente é o que pide Ribeirón Común, e creo que ademais non é só algo que defende Ribeirón Común, creo que o defendemos os 13. Pero, sin embargo, tú ahora dices, bueno, o goberno, mellor dito, perdona, o goberno dice que no, que eso vamos deixado de dado porque nos ahora apostamos por isto. No, vos no, a Xunta. E, sin embargo, creo que vos sabedes, e creo que os demais sabemos con certeza, que non son contradictorios unha cousa e a outra. De verdade que non o son. Co cal, de verdade, o único que se me antolla pensar e, bueno, concluir de que votades en contra é simplemente por cuestións partidistas, de táctica, que creo que non é real, porque a trascendencia deste pleno, por desgracia, non é a que deberá ser, e creo que, bueno, non estaría de máis, e creo que estaría ben que vos sumarades a esta iniciativa. Pero o importante non é iso, o importante, volvo a decir, é que a Xunta, que é quen ten o diñeiro en Galicia, invista máis en Ribadavia, e oxalá este sea o voso modelo, algún día, e apostedes por el. Eu creo que eso sí é o futuro. E non é, de verdade, non é, o digo porque non é un invento de Ribeirón Común en absoluto, xa se dixo aquí, é que funciona en outros lados. E é unha pena que non teñades a destreza ou a viveza de reclamarllo, de propoñerllo, de atraer ao voso goberno, ao voso partido que xestiona a Xunta, quero decir, para que si o faga. É unha pena, ainda que sea como plan piloto, porque vos decir por último, a Xunta ten moitos plans pilotos, parece que empezou a gobernar na Entronte, leva desde 2009 e empeza en 2025 con planes pilotos. Pero que pasa? Que todo o que se fixo antes estaba mal e hai que volver a facer plans pilotos, son plans experimentais, como se estuveran testando o terreo, chegaran a Galicia fai un ano, e que levan desde 2009, algo bo poderían darlle continuidade, polo que se ve non. E creo que isto non vai a solucionar os problemas de Ribadavia. E por último, esta vez sí, un matiz, se pode tomar como reproche se se quere, pero é un matiz e afonda un pouco no que xa se dixo por parte de outros compañeiros. Señor alcalde, as convocatorias está ben que se fagan en tempo e forma aos membros do goberno. Está ben que só faltaba que non se nos avise que vai haber esta asignatura de convenio, pero creo que hai que facelo porque a xente ten as súas vidas e a veces é máis difícil de chegar aos sitios. O digo porque non fai tanto o Partido Popular, señor alcalde, vostedes salían na prensa, nas redes e en todos lados e poñían o grito no ceo, señor alcalde, porque simplemente había un cambio de hora e unha única concelleira que é autónoma, ou era, non sei, sí, bueno, me da igual, quero dicir, ao caso non podía asistir nese momento e te chegaba un pouco antes ou tiña que pechar unha sola concelleira. E vostedes en ningún momento lle están poñendo facilidades a ningún que dentro da nosa modestia tamén representamos a veciños, señor alcalde. E creo que os actos onde ven unha autoridade máxima como é un conselleiro deberíamos ser avisados en tempo e forma. E por último, eu agradezco a mensaxe que me mande, pero, señor alcalde, creo que vostede sabe, eu xa sabía deste acto pola asociación de comerciantes que se enteraron antes cos concelleiros. E iso, de verdade, eu xa sei que vostede, bueno, está a facer política e quere quedar ben coa asociación de comerciantes e quere que lle veñan os actos e quere, ben, isto é política e é lexítimo, pero creo que hai que guardar as formas e que os concelleiros e concelleiras do pleno nos enteremos antes que os asociados dunha asociación,
por moi representativa que esa, creo que é importante as das formas. Lamento que non salga a favor a moción. Desde logo, sin ser unha fórmula máxica, é o noso modelo e, evidentemente, o que quede de legislatura seguiremoslo reclamando. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Antes de pasar a votación, simplemente matizar un par de cousas, porque ao final ás veces xa un ten a sensación de que dá igual o que se faga, o que se propoña, o que se diga, que sempre vai haber algún problema, algunha traba, algunha queixa, e bueno, nós, independientemente de que eso sea así, vamos a seguir, e aí está moi ben explicado pola miña compañeira, coa nosa folla de ruta, que nos marcamos desde inicio de mandato, e que, como lles digo sempre, agardo que cando chego o final do mandato poidamos mirar cara atrás e facer un balance positivo de todo o que ocurriu nestes 4 anos e decir que realmente puidemos cambiar a dinámica do noso pueblo. Falábase de, bueno, eu xa non vou entrar en outras cuestións, decir que no acto de hoxe, que era un mitin do PP, cando efectivamente había varios alcaldes da comarca que son do PP, había un alcalde da comarca tamén do PSOE, pero o resto de xente eran axentes, un alcalde da comarca do PSOE, Carballeda de Avia, pero o resto das persoas que había no acto, que é o que me refiero, por eso digo que non era ningún tipo de acto político, ni moito menos, había do entorno de unhas 60-70 personas, entre comerciantes de Ribadavia, artesanos da provincia, xente de artesanía alimentaria, axentes de diferentes sectores económicos relacionados co turismo, é dicir, bodegas, estaban representantes de diferentes bodegas da denominación de orixen. Eso foi o acto, non era un... E evidentemente se convocou os alcaldes da comarca tamén, que entre os alcaldes da comarca hai varios que son do noso partido político, si é certo, pero estaban convocados todos. E bueno, poderíamos nominar incluso algunha persona que tuvo de outros partidos políticos que tuvo cargo relevante na Xunta e estaba no acto tamén, pero non se trata de eso. Simplemente digo que non, de verdade, non malinterpreten que nós non facemos nada con mala intención. Non facemos aquí, nos estamos aquí para sumar e para intentar arranxar os problemas do noso povo, que é para o que nos presentamos. E eu creo firmemente, teño moitas esperanzas depositadas neste programa e, máis, estou convencido de que co paso do tempo vostedes se darán conta de que foi unha boa decisión e de que vai a ir ben para o futuro de Ribadavia. Confío neso, eso comprobarémolo ao final do mandato, seguramente. Pasamos á votación, votos a favor da moción. Votos en contra, queda rexeitada. Pasamos ao punto 8º, que é a aprobación se procede de cambio de nome de rúa no Rueiro Municipal por Rúa Castelao. A Comisión de Cultura e Deporte, en sesión de 22 de maio de 2025, adoptou o seguinte dictamen. Coa finalidade de prestar homenaxe polo Concello de Ribadavia a don Alfonso Daniel Rodríguez Castelao pola súa inmensa labor a prol de Galicia, a súa lingua e cultura, propónse a adopción do seguinte acordo: cambiar a denominación da rúa municipal actualmente nomeada Muñoz Calero por Rúa Castelao, notificar o presente acordo ao Instituto Nacional de Estadística, Dirección Provincial do Catastro, Servicio Postal de Correos, Notaría e Registro da Propiedade. Sometí a votación o proposto, tense o seguinte resultado: votos a prol PP e Bloque Nacionalista Galego, resérvase para pleno PSOE e Ribeiro en Común. Secretario, quen dá en primeiro lugar para Ribeiro en Común? Ben, grazas. Varias cousas. Obviamente vamos a votar a favor, se o dixemos en comisións. E dúas, bueno, creo que estas cousas estaría ben avisar con maior antelación. Creo que é unha iniciativa, ou polo menos ser unha petición do Bloque. Correxidme se teño mala memoria, creo que é así. E é das cousas positivas que o Goberno pode facer é que facer cumplir a petición de outros grupos, pero creo que, bueno, non estaría de máis de, igual o Bloque os informou que eran os autores da moción, pero se non foi así, pois tampouco se comprende que non se fixera. Digo porque normalmente cambiar os nomes de rúas está ben falalo con tempo, ainda que nós, insisto, estamos moi a favor e ademais damos os parabéns ao Goberno por aceptar a proposta do Bloque e creo que está ben e só podemos defender. Tamén fago unha reflexión. Estou seguro que se outros gobernos o hubieran feito con este formato, a rede sería, en vez de ser un remanso de paz, todo o contrario, sería foco de violencia, de insultos e
e de agresións verbais. Afortunadamente, neste caso non é así, e todos sabemos por que non é así. En todo caso, quedémonos co positivo, que o goberno cumpla as mocións, que sea ainda que sea da oposición, e agradecer tamén ao goberno que así o faga. Eu creo que é honesto decilo. Nos sumamos a este recoñecemento. Creo que é xusto, máis alá de que algún sector poida criticarlo, creo que é xusto. Recordar que Castelao foi moitas cousas, foi moi importante para Galicia, non só o primer presidente de Galicia, que tuvo que exiliarse, que ademais de artista intelectual foi político e que evidentemente foi un republicano galego con todo o que implica, defensor de que Galicia tuvera a súa propia república, algo co cal eu me identifico plenamente. E por último pediría que ademais se fixera un acto importante, plural, pediría que fora plural, que fora inclusivo e que se buscara tamén a participación veciñal para que non sea só unha proposta seguramente unánime do pleno, que é un bo exemplo. De vez en cando lle podemos dar aos veciños que os políticos e os seus representantes moitas veces debaten, outras veces discuten e incluso a veces chegan a consensos. Creo que sería un bo exemplo e oxalá continue no que queda de legislatura e oxalá sobre todo se predique co exemplo, non só se poña nomes ás rúas, que está moi ben, sino que nos impregna todos o legado e o ideario e a praxe, sobre todo, de Castelao, que tanto tempo despois continúa sendo un exemplo para os políticos galegos de todas as ideoloxías. Grazas. Bueno, pois nós tamén estamos contentos e tamén agradecidos porque, efectivamente, como se acaba de mencionar, o BNG presentou en xaneiro deste ano, por mor do ano Castelao, pois unha moción na que se incluía nun dos puntos pois que se poidera cambiar algunha rúa e poñerlle o nome e algún tamén tipo de equipamento. Nas comisións tamén presentamos un boceto do que poida ser un mural, oxalá tamén se poida poder levar a cabo, bueno, que se poida facer, que se leva a cabo. Entonces para nós, pois, eso, agradecer de que se poida facer. Supoño que na zona onde se vai facer, pois se falaría con xente, como haberá de todo, haberá xente que seguramente non lle vai gustar a idea, pero isto é como acaba de dicir o alcalde. As cousas fanse e uns están de acordo e outros non. Eu creo que tamén, para facer mención da memoria histórica, pois que tamén é unha boa acción de retirar o nome da antigua rúa e poñer eso. Entonces, por a miña parte, nos imos votar a favor e moi contentos e agradecidos. Moitas grazas. Quen dá para o Grupo Socialista? Bueno, antes de nada, darlle os parabéns ao BNG naquel momento por haber feito a proposta non da rúa en concreto, sino de calquer rúa que plantexaran para unha persona tan ilustre como é Castelao. Pero dito eso, nós estamos completamente de acordo no que decía antes o alcalde, que dá igual o que se propoña, que sempre temos que dicir algo, que non sei que. Home, si esta é a oposición que vostede pensou que iba a topar, creo que seguramente está máis tranquilo, porque non creo que sea nin por asomo a metade que tuvemos que sufrir outros. Entonces, pero xa non digo aquí no pleno, o problema era de outras índoles e de outras formas de facer política. En oposicións nas que vostede era o líder, porque era o líder do partido mayoritario, polo tanto non se podía escudar en outras cousas. Pero vostede acaba de decir fai un rato que decía que, bueno, que ali participaran, digo da foto de antes, porque hai que deixarlle claro aos veciños o que dice vostede e o que decimos os demais, porque como dice o que vostede sí que dice o que lle dá a gana sin ruborizarse,
dixo que había 70 personas aproximadamente, tamén o dixo, non diga que o invento eu, porque ao final todos son inventos. Eu procurei contalas, conte a ver se chegou a si chega a ser, no, se lle dá a risa, pero mire, a min sí que me dá a risa, porque delle a volta as cousas que vostede fai. Claro, non hai nin, se hai 40 xa boa, entón deixemos en que había 5 ou 6 que non obedecen a órbita do Partido Popular. Entón, o que eu dixen, o sigo mantendo, vale? Eu sigo mantendo en todos os actos institucionales que vostedes fan. Para mostra, e xa non entremos noutra historia, só hai que ver o que pasou, dixo outro día a miña compañeira, outra vez na feira do Viño do Ribeiro, como se trata a oposición e como a trataban os anteriores alcaldes, incluídos os alcaldes ou exalcaldes do Partido Popular, que, por certo, algún aínda está vivo e outros tamén. Nin siquiera se ten o detalle con eles de invitalos, o sea que mire o respeto que ten vostede, despois ven aquí e queda moi ben, como dice Brais, ten moi boas palabras, pero os actos son os que son, a realidade é que lle é, ya que lle é unha falta de respeto absoluta por os demais, eso é así. Pero volvendo a este tema, que tamén o que se ten que abordar. Recordaba eu ao meu compañeiro Luís que nese sentido, evidentemente, non digo porque eu creo que é o que máis sabe dos que estamos aquí da historia de Ribadavia, por razóns obvias, seguramente é o que máis sabe, e polo tanto, algunha vez, estando no goberno, el xa me advertira de que esa rúa era a única rúa, eu lle había preguntado, e yo dixo a Noelia sendo alcaldesa e mo dixo a min sendo alcalde, que esa rúa era a única rúa que incumplía a memoria histórica, porque ademais hai que decir que isto é unha cuestión que non hai que plantexar siquera, hai que obedecer a unha lei. Por que non se fixo? Pois a clave ten aí Brais no que dixo anteriormente, porque se se houbera feito en base a esa memoria histórica, en vez de poñerlle Castelao, lle hubiéramos posto Pepito Pérez ou unha persona insigne deste concello, calquera, se hubiera montado la de Dios es Cristo. E con Castelao tamén, pero se hubiera montado. Non, pero ahora non se montou nin a metade, porque a xente non dice nada. E daquelas, algúns nos preocupamos de falar cos veciños. Por eso que cos veciños, que a nós nos falaron no seu momento, non se falou. E aínda agora, cando se vai a cambiar, non se falou. E lle aseguro que hai moitos veciños, sobre todo da parte alta de Muñoz Calero, do que é Muñoz Calero, o Muñoz Calero de sempre, pero non están de acordo, por unha cuestión, non porque entendan que a memoria histórica non se ten que cumplir, non porque non lle guste Castelao, non, porque os veciños, a veces, no seu sentimento de conservación de cousas e de a súa identidade, pois entenden que as viviendas de Muñoz Calero para eles, por exemplo, é unha forma de entender o seu nome. E así, e o poden preguntar eles, non é unha cousa que diga eu. Outra cousa que é esa que cumplir a lei. Eu non vou a ser, evidentemente, que foi o Partido Socialista quen a impulsou, quen diga o contrario. Pero a realidade dos feitos é esa. Eso a donde vou con elo todo? Vou a que, volvemos ao mismo de sempre, falta de diálogo ca oposición, porque está ben que sexa unha cuestión plantexada por o BNG, perfecto, pero podía haber diálogo ca oposición, oye, que vos parece, falamos cos veciños, plantexamos esta idea, non lla plantexamos, tal, esas cousas que antes, para poñer unha placa, eu recordo que o Partido Popular votando en contra, non vou a decir de quen, pero si o vou a decir, eu recordo como se tergiversou e demais cando se lle quiso poñer o nome ao auditorio do Castelo, e foi algo que para min de verdad foi bastante lamentable, pero ao marxen deso se intentou consensuar e se intentou falar. E se falou, e se levou ás comisións, uns podían estar de acordo, outros non podían estar de acordo. E despois houve unha maioría do pleno que sí o aceptou. Pero o Partido Popular aquí o que tiña que haber é feito falar cos veciños. Primeiro, xa non digo cos grupos, pero cos veciños, porque ahora nos atopamos con ese problema. Porque nós,
que non vamos a votar en contra, evidentemente vamos a votar a favor, porque é unha lei que hai que cumplir, e polo tanto xa o expliquei de inicio, estaríamos incumplindo unha lei. Pero igual que estábamos incumplindo fai 10 anos ou máis que se aprobou. Entonces, se trata, volvo a insistir, do fondo. O fondo nunca se cumple aquí, que non se fala con a xente. Se eu me equivoco, que me digan se se falou con esa parte de veciños, porque dende logo que dicen, o que vayamos tendo claro, é que van a seguir mantendo os seus domicilios en canto a nomes, en canto a notificacións, en canto a todo o que conleva isto todo. E o dicen eles, non o decimos nós, porque nós si falamos con eles. Entón, claro que é unha problemática que, volvo a insistir, seguramente falando, explicándolle, seguramente lle hubiéramos feito entrar en razón, porque non terían vostedes, e con eso remato, a pandilla de intoxicadores, buleros e sinvergüenzas que hai nas redes que se adican a denostar todo o que fagan os gobernos socialistas, estén donde estén. E iso é o que pasaría, e vostedes non teñen ese problema, porque nós non facemos o mesmo, nada máis. Ella así de sincero. Moitas grazas, que anda para o Grupo Popular. Gracias. Bueno, a verdad, nós tamén falamos ca xente e, de feito, bueno, estábamos eu e a miña compañera e, precisamente, unha das persoas que nos contou era que, vamos a ver, que esa calle, que nun principio nunca se chamaba eso, o que se chamaban eso eran as viviendas, é dicir, que estaban precisamente de acordo con eso, porque calle, ahora non sei se era calle Ribeiro, Rúa Carballiño, viviendas Muñoz Calero, é dicir, que o que era Muñoz Calero era as propias viviendas, que a rúa nunca se chamou eso. Entonces, bueno, e respecto de traer a ver, eu entendo que un grupo de goberno, a maneira que ten de informar a oposición nas comisións informativas isto veu, é dicir, creo que non hubo debate, pero se hubiera debate, pois non tendríamos tampouco ningún problema en deixalo para máis adiante, porque isto é o primer paso, pero xa aproveito tamén para decirvos que a idea é facer un acto, colocar unha especie de figura, de feito é a figura típica de Castelao, tamén poñer unha plaquiña, e por eso que prisa non había ningunha, é dicir, nos informamos cando, pensando nos actos precisamente, como dixo Maite, que este ano, a raíz do 75 aniversario do falecemento de Castelao, a Xunta nombrou este ano Castelao, e pensando nos actos que se podían a facer e a relación tamén cas mocións de viña, acordounos eso, e entonces, bueno, pero presentámoslo nas comisións informativas, que entendo que cando o grupo de goberno precisamente informa a oposición das tarefas de goberno, e ao ver que non había en todo caso en contra, seguimos pa diante e vemos ao pleno. Entonces, nada, entendo que, bueno, obviamente agradecer o apoio. Entendemos que non ten que crear malestar en ninguén. Bueno, mellor sí, sempre che pode o típico que non lle vai a gustar a algún, pero bueno, é dicir, a lei é a lei e nos parece unha boa idea. O mellor non chegou o momento, porque tamén é complicado poñerle un nome a unha calle, é dicir, que non me lle poso Pepito Pérez ou tal, pero bueno, aquí eu creo que o mellor este é un nombre que ten consenso entre todo o mundo e non creo que debería haber problemas. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Nada, pasamos a votación da proposta. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que neste caso vai a ser o punto terceiro, que é moción do BNG para que o Concello promova o cese de relacións da rede de xuderías co Estado de Israel. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 22 de maio de 2025, adoptou o seguinte ditame. O Concello de Ribadavia condena o xenocidio que o Estado de Israel está a perpetrar contra a poboación palestina. O Concello de Ribadavia considera inasumible manter calquera tipo de relación co Estado de Israel. O Concello de Ribadavia, desde a Presidencia da Rede de Xuderías de España, promove o cese de toda relación coas institucións israelís, tanto con aquelas que directamente forman parte do Estado, como das que reciban financiamento, se atopen baixo mandato do Goberno de Israel ou manteñan relacións co mesmo. O Concello de Ribadavia levará a cuestión a orde do día da próxima Asamblea da Rede de Xuderías, solicitando apoio á proposta de cese de relacións. Trasladar estes acordos aos municipios membros da Rede de Xuderías e ás entidades do Estado
español que traballan coa mesma. Sometí a votación, obtese o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para pleno PSOE e PP. Perdón. Bueno, eu penso que un dos motivos principales para deixar estas mocións para o final é clarísimamente porque son moi importantes porque o que estamos vivindo e o que estamos contemplando día a día eu creo que non é, desde o meu punto de vista, e creo que desde a maioría de xente que o contempla, indignante, todo o que empece por incalificable, inadmisible. Entonces eu creo que cada quen desde onde estea da súa mão, do que poidamos, creo que temos que parar este xenocidio que se está cometendo co povo palestino. Por eso deixamos este punto para o final, porque creo que é importantísimo. Nós non vimos aquí a atacar a nadie, sabemos que a rede de xuderías constituíuse precisamente en 1995, como empeza esta moción, sendo o Concello de Ribadavia unha das institucións promotoras, e nós non temos ningún problema con eso. Daquela xa existía esa esperanza de que chegase esa paz e que se manifestara nos acordos que pon aí, nos acordos de Oslo entre o Estado de Israel e a representación de Palestina. Entonces, nese 2025, aludimos unha vez máis o alcalde, o Concello de Ribadavia asume a presidencia da rede de xuderías. Entonces, o noso alcalde é representante nesta rede. E sin ter nada contra nadie, xa digo, nin temos nada contra xentes, simplemente pensamos que o que está acontecendo, tantas persoas que xa van asasinadas, entre eles tantos nenos, ese bloqueo das axudas que xa está, bueno, a min, eu non podo contemplar esas imaxes, eu teño que cambiar, e non creo que eu, por ser máis sensible que outras persoas, non creo que sexa por eso. Eu creo que todos asistimos a algo que se está xa pasando e vulnerando calquera dereito que teñan as persoas. Entonces, como consideramos que é inasumible, por iso tamén nestes acordos pedimos que o Concello de Ribadavia condene este xenocidio, pedimos que o Concello de Ribadavia considere inasumible manter calquera tipo de relación co Estado de Israel, e desde a presidencia que nos toca asumir, pois se promova tamén ese cese de toda a relación coas institucións israelís. Esperemos que tanto o alcalde como o grupo de goberno vote que sí a esta moción, e tamén pedimos o apoio para a moción de Ribeiro en Común, que virá despois, porque o noso grupo tamén vai votar, e pedimos o apoio alto e claro, sin ningún tipo de dilación nin excusas, porque creo que non a ten nin a ximos aceptar tampouco. Grazas. Ben, nos xa dixemos en comisións que vamos a votar a favor, porque suscribimos plenamente o que di o BNG e o que propón como acordo. Intúo que ao mellor non sale aprobado, e por eso, bueno, nos despois, desde parámetros totalmente distintos, presentamos algo que debería ser compatible, pero que, bueno, pretende outra cousa, e creo que fai ben o BNG en focalizar en algunhas cuestións que desde o noso punto de vista é importante sinalar. Primeiro, o Israel, o Estado dos anos 90, non é, por desgraza, o Israel de 2025. O propio embaixador en Madrid, que é un dos promotores da ruta Sefarad actual, da que alude o BNG, actualmente vive en Londres e é
no mundo hebreo unha das persoas máis críticas con o goberno de Netanyahu e co Estado de Israel. Insisto, hasta ese punto cambiou 180 grados, diría eu, o Estado de Israel, nada que ver coa fundación no contexto que se fundou a Ruta Sefarad. O digo por matizar e por engadir, máis que non matizar nada, sumar o que dixo Benega antes. O digo porque isto é pasmoso, é dicir, o que estamos vivindo, xa me vou a forrar adxetivos, creo que cada vez que vemos calquera dos 13 que estamos aquí nos botamos a chorar porque non é para menos. As excusas acaban. Eu creo que os nosos fillos e esa xeración, sean fillos ou non, esa xeración de cidadáns do futuro nos preguntarán que fixemos para evitar ou como respondimos ante semejante crueldade humana, non? E eu desde logo creo que, polo menos, xa o fago egoístamente, polo menos saber e poder responder que todo o que se pudo. E o Concello de Ribadavia está en posición de facer moito, a nivel simbólico e a nivel reivindicativo. Moito. Agardo casi esa, nada máis. Moitas grazas. Que anda para o Grupo Socialista? Nós deste tema xa temos falado outras ocasións e, polo tanto, o que vamos a esperar é unha segunda quenda, porque se o alcalde é quen de... Nós temos unha opinión que vamos a expoñer e, ademais, nos tomamos este tema moi en serio. Como decía Maite, vamos a ter a nosa exposición de motivos, pero vamos a escoitar o que ten que decir o goberno, porque, evidentemente, a nosa posición na moción pode variar en función tamén do que o goberno nos explica a nós, porque xa que o alcalde, que xa o teño dito outras veces, a ruta das xuderías non nos inventou este alcalde, porque alardeamos de ser o presidente da ruta das xuderías como se fora algo, bueno, que acontece ahora de novo, eso non é nada que obedezca a realidade, polo tanto queremos saber cal é a opinión do goberno con respecto a esta moción e con respecto ao que está acontecendo, e a partir de aí nos no segundo turno pois nos manifestaremos con respecto institucional que sempre tuvemos, porque fomos parte de gobernos, pero tamén é verdade, creo que o decía Brais agora, que a situación cambiou tanto, e xa explicaremos o porqué, de que non é o mesmo o Estado de Israel que o goberno de Israel, e polo tanto nós temos moito que decir e moito que aportar, se se quere. Moi ben, moitas grazas. Bueno, pois en este punto vou a actuar eu tamén como portavoz do goberno, porque ademais é unha cuestión que se alude directamente pola presidencia da Rede de Xuderías e demais, e entón, pois creo que así debo facelo. Vamos a ver, efectivamente, nin este alcalde, nin este goberno, ninguén dos que estamos nesta corporación, me parece, bueno, non sei se algún, pero creo que estábamos no ano 95 cando se constitúe a Rei de Juderías, que de feito estamos no 30 aniversario. E Ribadavia, evidentemente, é que non é a primeira vez que a preside, xa presidiu no ano 2010, sendo alcalde Marcos Blanco. Entón, eso non, a ver, público notorio, entonces non hai ningún tipo de non hai ninguna intención de acaparar ningún tipo de protagonismo en algo que é así, e cada momento ten as súas circunstancias e as súas situacións. Dito isto, a ver, eu creo que vostedes saben, e como xa digo, ademais, como o goberno de Ribadavia xa ten experiencia na presidencia da Rede, que xa foi en outros anos, saben que a Rede é unha agrupación de cidades, de concellos, con unha finalidade puramente cultural e patrimonial, que promover o patrimonio, o legado e a cultura sefardí, que forma parte tamén da identidade de cada unha destas cidades. É unha cuestión que son as finalidades e os obxectivos da Rede de Juderías de España. Esa promoción do legado sefardí é unha cuestión puramente cultural. Moi ben. Tamén, hoxe en día, forman parte 21 cidades desta rede, e dentro destas 21 cidades, tanto hoxe como en outros tempos, hai moi diferentes sensibilidades políticas e moi diferentes puntos de vista. E eu creo non, polo que comentan tamén todos os membros da rede, porque evidentemente falamos entre nós e sobre este tema se fala, pero a rede probablemente goza de boa saúde e leva 30 anos de historia precisamente por centrarse no que ten que ver
coa súa actividade no ámbito cultural, de promoción turística e de dinamización de cada un destes territorios. E non entrar, o sea, pensar no que nos une as 21 cidades e non naquelo que pode chegar a separalas. Vale? Entón, ante esta cuestión, eu o que quero que vostedes entendan que nós podemos ter un posicionamento como Concello, e de feito vámoslo ter despois na seguinte moción, pero, e xa o adianto claramente, nos vamos a votar a favor da proposta de Ribeiro en Común, pero vostedes teñen que entender tamén que nós temos que actuar coa responsabilidade, e repito, tendo moi en conta que todo o que ten que ver coa opinión sobre os acontecementos en Palestina é absolutamente compartido por esta corporación, pero nós o que non podemos é comprometernos a decir que vamos a levar unha serie de propostas á Asamblea da Rede de Xuderías cando sabemos que todos os membros, sabemos positivamente que todas as cidades que formamos parte da rede e que nos vamos a reunir, non queremos que isto forme parte das cuestións que teñen que ver coa rede, porque queremos manter a rede precisamente no ámbito da defensa do noso patrimonio cultural, do legado sefardí de cada un dos territorios e de todo o que ten que ver con esas cuestións que forman os obxectivos fundacionais da rede. Entón, vostedes teñen que entender que nesta moción nos vamos a votar en contra por esa razón, porque sería tamén, eu creo que un engano votar a favor e despois non cumplir co feito de levar á rede esta proposta de romper relacións co Estado de Israel e demais. E eu non quero facer eso, queremos ser coherentes e nós, sendo conscientes de que a posición do Concello e quedará fixada posteriormente na declaración institucional que propón Ribeiro en Común, é clara e contundente respecto aos acontecementos que se están a producir ali, pero evidentemente nós temos que tamén actuar coa responsabilidade que entendemos que debemos ter e tamén coa lealdade cara a propia rede e cara a todas as 21 cidades que neste momento lle toca presidir a Ribadavia, pero o ano que ven vai no facer Segovia e o seguinte outra e así constantemente. Nós tamén temos que actuar con lealdade aos principios e ás opinións que coñecemos que existen dentro da rede e que sempre este tipo de temáticas se deixan fora dos debates e nos centramos nas cuestións únicamente de dinamización da rede, a difusión do noso legado sefardí, da nosa cultura, da nosa identidade. Eso é o que forma parte dos fines da rede. Entón, xa digo, e adiantando un pouco o que imos facer despois tamén, a nosa posición en esta moción vai ser votar en contra polas razóns que expliquei, pero posteriormente na proposta de Ribeiro en Común votaremos a favor. Moitas grazas. Bénega. Sí. Bueno, pareceme ben que vote a favor naquela, pero nesta que non. Vostede dice que non quere mezclar unha cousa con outra, eu creo que non sería mezclar. Eu creo que agora sería aproveitar justamente o momento no que temos o Concello de Ribadavia asume a presidencia e o seu alcalde representa esa rede, pois efectivamente non ir con unha metralleta e propor ali, pero creo que con esa legitimidade que precisamente nos otorga a condición de ser un concello fundador e colaborador con leal traballo desta rede, porque é verdade que nestes 30 anos a rede de xuderías ten colaborado con moitas actividades sefardís e tamén incluso como pon aí, con entidades dependentes do Estado de Israel, pero eu creo que agora está pendente de facer eso, aproveitar que temos a presidencia e polo menos o primeiro acordo é o Concello de Ribadavia condene o xenocidio, outra considere inasumible, que para nós é inasumible manter todo tipo de relación co que está pasando. Entón non pedimos cortar relacións ni que a rede de xuderías ou Ribadavia se retire ou non deixe de asumir a súa presidencia, simplemente que o alcalde como presidente na rede de xuderías manifeste o que estamos manifestando, creo que boa parte deste plenario, que como digo eu tamén temos opinión e tamén creo que é moi necesario co que está acontecendo, pero bueno, se ustedes deciden rexeitar a moción, pois sentireime moi decepcionada, sinceramente, porque creo que desde onde se poden facer as cousas é desde onde hai que facelas, e agora mesmo
desde aí tamén se pode facer, porque creo que estes 30 anos pois tamén ten que servir para algo, e sobre todo, como digo, cada un ten que facer neste caso o que este na nosa man, e creo que agora mesmo o alcalde ten na súa man poder facer eso. Moitas grazas. Que andaba Ribeiro Común. Ben, grazas. Creo que os políticos, calquer persoa na súa vida, pero os políticos e as políticas deberíamos ter maior capacidade para saber adaptarse aos tempos que vivimos. E creo que vostede, alcalde, non o está facendo. Me explico. Desde o noso punto de vista, vivimos un tempo excepcional. Isto, afortunadamente, non é o normal. Isto sucede de maneira recurrente na humanidade, pero, bueno, normalmente cada 100 anos. No 19, no 20, no 19 tamén hubo algún holocausto, pero o que todos os libros de historia nos recordan é o do 20. E no 21 estamos vivindo algo parecido. Entonces, creo que o seu argumentario é válido, e eu creo que é un argumentario máis alá con moitos matices, é certo, pero que suscribíamos o 100% do pleno non fai tanto. Eu o creo, polo menos pola nosa parte, creo que os 13 suscribíamos ese argumentario, señor alcalde, pero antes do xenocidio que está perpetrando o Estado. E lle menciono que o propio un dos fundadores e dinamizadores desta ruta, que era o embaixador en Madrid no seu día, nos 90 e nos 80 en España de Israel, hoxe o das persoas máis críticas co Estado de Israel, co Estado, non só con Netanyahu, eso por suposto, sino co propio Estado, porque a virada sociolóxica, política e extremista que pegou o Estado, o propio Estado, a sociedade de Israel, é insoportable. Insoportable para incluso os que soñaron con un Estado xusto e digno para un pobo como outros, como os galegos, que algúns tamén queremos un Estado propio. E era lexítimo. E máis despois do que aconteceu na Segunda Guerra Mundial. Pero que estamos a vivir isto sobrepasa o inimaginable. E creo que vostede non está sendo honesto, ou ao mellor non coñece o dato, pero que basta con ver os informes anuais da ruta Sefaraz para saber que hai moitas vinculacións, hai moitas actividades, se colabora con instancias do Estado de Israel, do mesmo Estado que está asesinando nenos e bebés, se colabora. O dion os informes da ruta, non o digo eu, se pode ver aí. Eu non sei se hai que aprobar o que propón o BNG, pero eso debería, por parte de vostede que ocupa a presidencia, debería acabarse. A ruta Sefaraz ten que dicir, sí, todo o que vostede dixo é certo, e eu o suscribo, pero co que está pasando en 2025 terán algo que facer. Queda prohibido calquer tipo de acto con algunha instancia, coa embaixada de Israel, a mesma que se ríe das víctimas, vostede, que preside esa asociación cultural, e a describiu moi ben, e suscribo, pero debería romper relacións de todo tipo e actividades conxuntas con calquer instancia. Tampouco debería usar instalacións do Estado de Israel nin aquí nin en territorio ocupado. E tampouco deberían seguir os hermanamientos entre municipios que forman parte das redes Sefaraz e municipios dun Estado que está asesinando bebés diariamente. Isto o propoño, se o queren, agardo que se inclúa na ata como petición dentro do punto que estamos a debatir, para que vostede, se quere, se así o estima, o propoña na vindeira xuntanza que teñan en Ribadavia, como creo que se nos anunciou en comisión, se así, ou donde sexa.
pero me gustaría que o meu alcalde e o presidente da Ruta Sefaraz, que eu apoio, fixera iso, porque é saber adaptarse ás barbaridades que estamos vendo. E me gustaría que saliera unánime no que vostede moi ben dixo, dentro desa pluralidade. O que non é de recibo é co que estou escoitando, estamos escoitando todos, de algúns dirixentes de partidos que se dicen democráticos. Eso non se pode consentir. Eu, se foran do meu partido, unha de dúas, ou pedía que se expulsaran ou eu me iba dese partido. O digo sinceramente, o que lle escoito a algún portavoz do PP, eso é inimaginable. Eu sei que os votantes do PP e a maioría de militantes non están a favor desas declaracións, é que é incomprensible que, bueno, eu me quedo, de verdade, non sabemos o tempo, a veces eu creo que non somos conscientes das barbaridades que se están cometendo. Nos queremos apagar a televisión cando é un xenocidio televisado. Entón, eu pediría que a presidencia da Ruta Sefaraz, para mí sería un orgullo como ribadaviense, que no momento que está ocupada por o alcalde de Ribadavia, marca distancias con o Estado de Israel. E a ninguén lle pode parecer mal. É de verdade, o que debería parecer mal é o revés. É o revés, que se omitira eses vínculos que hai con ese Estado. E que, evidentemente, a Ruta Sefaraz continuara, porque non hai nada máis racista e antisemita que ligar o legado cultural, o legado sefardí, o legado hebreo e a cultura hebrea co que fai unha ideoloxía totalitaria e ultranacionalista que é a que leva a Netanyahu. Netanyahu non fai esas barbaridades por ser hebreo ou xudeu. Non. Si hai moitos hebreos e xudeus ao longo do mundo que están condenando a Netanyahu. Faino por ser un ultranacionalista, un racista e un colono, nada máis. Faino por iso, porque está enfermo de ideoloxía totalitaria. E eu creo que os primeiros os que máis lle queren a cultura hebrea son os máis preocupados porque se desligue esas barbaridades da súa cultura e do seu legado. E eu creo que a Ruta Sefaraz debería facer eso mesmo, desvincularse diso. Non fai tanto, nos lembramos como moitos cambiando de religión, pero o exemplo creo que vale, creo que todos nos acordamos cando moitas veces os líderes musulmáns do territorio español salían os primeiros a marcar a diferencia entre os atentados e as barbaridades que cometían terroristas no nome do Islán e o que é o Islán. Eran os primeiros en salir. Isto non é lo mismo. Pois eu creo que a Ruta Sefaraz e todo o que lle queira o povo, o legado hebreo, como polo menos é Reviro en Común, e creo que todos os 13 que estamos aquí, creo que deberíamos facer o mesmo. E creo que a Ruta Sefaraz debería facer justamente iso, poñer en valor e marcar a diferencia entre as barbaridades que se ven todos os días en nome errado dunha religión e dun povo, cando esa religión e ese povo están en contra desas barbaridades. Me sabe mal que se vote en contra, pero, bueno, evidentemente creo, e con esa intención a fixo Reviro en Común a proposta de declaración institucional, que creo que, se sale aprobada, creo que o que sí pido, e o repetirei no seguinte punto, é que se lle dé a difusión, que se aproveite o bo nome de Ribadavia, de ser legado sefardí orgulloso e territorio de paz, para reclamar que estamos pedindo unha salida xusta a un xenocidio que debe parar canto antes. Grazas. Moitas grazas. Que anda para o Grupo Socialista? Bueno, aquí hai o alcalde explicou unha serie de cousas. Nós podemos compartir unha pequeniña parte do que dixo. Digo unha pequeniña parte no momento histórico que se está a vivir. Digo isto porque hai cousas que son parte do que vamos a decir do Grupo Socialista, e outras cousas son parte de concellos, deses 21 concellos que ao final os que representamos a Ruta do Sefaraz e todo o que conleva, non solamente son os gobernos, que despois entrarei neso tamén,
senón o Concello como institución. E, polo tanto, hai concellos, independentemente de que haxa goberno ou estén na oposición, que están facendo posicionamentos políticos con respecto a isto, deses 21. Por iso digo que eu vou a ler algunha parte que non é nosa, que é de outros concellos, e algunha, evidentemente, que son nosa, para que se vexa que os tempos cambiaron incluso dentro da propia ruta. Esta, por exemplo, non é nosa, pero dice o seguinte, por iso queríamos deixalo, porque non queremos xogar a demagoxia con este tema, e, polo tanto, a responsabilidade que tuvemos é a que seguimos tendo na oposición, sempre decimos o mesmo. Pero hai concellos, como digo, que decía, o pasado xoves o alcalde de Ribadavia, actual presidente da rede de xuderías Caminos do Sefarad, asistiron a un acto oficial do 77 aniversario de independencia do Estado de Israel, que se celebrou no Hotel Intercontinental de Madrid. Bueno, eu estou lendo o que están dicindo. Vale. Por eso, se o teño aquí anotado, que o iba a preguntar. En todo caso, ese non é o problema. O problema será o que ven a continuación, que é o que nós entramos a... Eu non o sei, eu sei que aquí dixeron que o alcalde fora a algunha reunión das rutas, non sabía se esta... Bien, vale. En todo caso, isto é algo que se levou a algún concello. Independientemente, o dirán, porque o representante, independientemente de que fora ou non, é o presidente. O que importa é o que se pide, non a persona. E dice, neste acto, por iso digo o que se pide, non a persona, declara a carga política e diplomática se produce nun contexto internacional marcado pola masacre sistemática que o goberno de Israel, non Estado, isto sí que é cousa nosa, e o diremos despois, está a executar en Gaza, incluindo o bombardeo de escolas, hospitais, campos de desplazados e a morte de miles de civiles, especialmente mulleres e nenos. E aquí añadimos nós, según decían hoxe, cerca de 18.000 nenos e nenas. Isto sí que xa son cousas que nós temos aquí, porque coñecemos o que é a ruta tamén, e decimos, claro, que a asistencia dos representantes da rede de xuderías dá igual a ese acto ou a outro, de calquer celebración oficial do Estado de Israel, en este preciso momento histórico non pode considerarse un acto neutral. En política o silencio tamén é unha forma de posicionarnos. Eso decimos nós, por eso decimos que as rutas, a noso entender, a ruta, a rede das xuderías, se ten que posicionar. Outra cousa é como, en que términos. Por eso nós entendemos, por eso sabemos en eso, por eso decía que coincidían algunhas cousas, escoitei o que decía o alcalde. A rede de xuderías, aínda que é unha rede cultural e de memoria, non está ao marxen do contexto que estamos a vivir, no que se desenrelan as súas accións. A presencia institucional nun acto de goberno, mentres o goberno dese Estado executacións que son calificadas por múltiples organismos internacionais como crímenes de guerra e xenocidio, ten que ser unha acción política. Eu, nesas cousas que digo que mandan algún concello de compañeiros, compañeiras, o que dicen é, por iso que non difire moito de algunha cousa que se pon aquí na moción do BNG, pero sí que podemos ter un posicionamento político institucional con respecto a esa masacre. E digo, porque hai xente que o que está pedindo da rede é instar a rede a romper o seu silencio, que non é romper con nadie, exixir un alto ao fogo inmediato a fin dos bombardeos sobre a población civil e o cumprimento do dereito internacional humanitario. Eso, máis ou menos, é unha cousa similar ao que dice aquí o BNG. Por tanto, algúns concellos dicen, reclamamos a presidencia da rede que non utilice o nome das nosas ciudades en actos oficiais que implican unha toma de partido sin haber debatido nin consensuado cos concellos membros. Isto, eu creo que
sí que se podría axustar a algo que podríamos propoñer. Evidentemente non lle vamos a decir o que é autor da moción, e agora explicaremos o porqué nos entendemos que se ten que debatir e se ten que, evidentemente, chegar a facer esta proposta. Porque si plantexamos de un inicio romper co Estado, non podemos, eso xa o quero explicar eu, non podemos, de feito, levar ningunha declaración institucional, porque o Estado non é o mesmo que un goberno. Entonces, evidentemente, teñen moito que ver, o decía Brais, o decía Maite, claro que teñen que ver, pero todos sabemos o Estado, no Estado tiñamos un rei, por poñer un exemplo, que se adicou a facer o que non debía. E non por eso tiñas que romper relacións, aínda que se hubiera sabido co goberno que estaba nese momento co Estado que representaba ese señor que fixo as cousas mal. Pois aquí é ao revés co tema do goberno. Quero dicir isto porque para nós compartimos todo o que di o BNG nos puntos de acordo, e para nós, se o goberno quixera ter esa man tendida, e ao mellor o BNG aceptara, non estamos dicindo que vai aceptar, para nós poñer o Concello de Ribadavia considera inasumible manter calquer tipo de relación co goberno de Israel, xa é unha cousa diferente, porque evidentemente o goberno non é o mesmo que un diplomático que poida vir, como dice Brais, e como montones de xente que están saindo e sendo tamén vapuleadas por o propio goberno, digo dentro de Israel, porque onte saliron non sei cantos miles de personas a algunhas cidades e os mandaron para casa quentes. Quero decir que o Estado como tal tamén está representado por moita xente, e polo tanto para nós eso podría ser complementario ao que está dicindo o BNG, porque o BNG ao final no terceiro punto dice: o Concello de Ribadavia desde a presidencia da Rede de Axudaría de España promove o cese de toda relación con institucións israelís, claro, que nós neste punto diríamos que directamente forman parte do goberno, porque pode haber parte de institucións que non formen parte do goberno, sino do Estado. E, polo tanto, é un matiz importante. Por qué? Porque pode haber institucións que ao mellor nos estén apoiando nós. Quero dicir, nese posicionamento en contra de. E o único que faríamos ao mellor é buscar unha forma de non achegar a esa xente que se pode posicionar con nós. Nós o entendemos así, pero eso evidentemente ten que partir por parte do goberno e por parte do grupo propoñente. Para nós é un matiz importante, por único de que seguramente, eu estou convencido, coñecendo a moita xente que está ali, que seguramente podría haber un posicionamento por parte da rede nese sentido. Todo o demais xa nós non temos nin que discutilo, é o que a moción que trae despois Brais é que non hai tampouco discusión, e polo tanto, si queremos que ese posicionamento da rede para nós é fundamental, e que incluso eu creo que o BNG o poñía aquí, non sei se estou confundido, pero pon que o Concello de Ribadavia levará a cuestión de orden do día da próxima Asamblea da Sede da Ruta das Xuderías solicitando apoio a proposta de cese de relacións. Para nós, se é co goberno, pois evidentemente sí. Por eso estamos dicindo que parece un matiz, pero non é. Simplemente, porque seguramente é asumible por os 21. Eu polo que coñezo ou polo que pouco que coñecín a rede e a asamblea, porque senón, pois é o que digo, podeste encontrar con que un embaixador non este de acordo co que está facendo. É raro, non? Porque este o cesaría ao minuto, pero si os hai, e se hai xente que che dice que é inadmisible o que pasa. Por lo tanto, para nós, si ese cambio se produce, pois o noso voto será favorable. Se non, pois nos abstemos no sentido de que facemos a proposta de que isto se leve a ruta da xudería nese contexto, nada máis.
E para nós é fundamental, por suposto, porque todo o demais, xa digo, compartimos e como personas, e diríamos outras cousas aínda moito peores, pero bueno, isto obedece a moitas outras cousas que non teñen nada que ver ca ruta de xuderías e que despois seguramente tamén se poden discutir. Moi ben, moitas grazas. Bueno, eu creo que máis ou menos temos unhas posicións bastante similares en moitas cousas todos, polo que fomos falando. E entón, en ese sentido, eu, a ver, non dixen que me negue para nada a trasladar temas e asuntos a rede de xuderías, evidentemente. Que ocorre? Que o que decía antes, eu creo que tamén non debemos, é un punto de vista deste goberno, que non debemos aprobar isto aquí e levarnos un mandato de facer algo que temos que ver e falar cos nosos propios compañeiros da rede, que na asamblea se van a falar e moitas outras cousas. Eu entendo, non sei de onde será esa proposta, pero entendo que o mellor esa cidade pois tamén matiza esta cuestión na rede, pero evidentemente, xa vos digo, non participei dese acto, eso é un erro, unha equivocación. Eu non participei nese acto, eu fui a Sevilla, que foi este acto, coñezo a celebración do acto, a rede estaba convidada, efectivamente, foi o xoves e eu fui a unha reunión co alcalde de Sevilla o venres, vale? E non participei nese acto. Entón, eso quero que quede claro tamén porque é así. Entonces, eu, de todas estas cuestións, esta e outras que se vayan a falar ou que se susciten no debate do ámbito da rede, evidentemente participaremos e transmitiremos a nosa opinión, que vai, xa digo, en consonancia co opinión que se manifesta no pleno. Pero teñen que entender tamén que nós, pola posición que ocupamos na rede, non podemos votar a favor desta moción, vamos a votar en contra e vamos a votar a favor da declaración institucional que se vai a facer despois polas razóns que expuxen. Eu creo que é perfectamente comprensible e que tamén todos temos que entender o papel que ocupamos en cada momento, pero eso non significa que non se vayan a debatir determinados temas ou que non haya que debatilos, por suposto que sí, e o mellor, pois igual desa asamblea de Ribadavia sale algún posicionamento respecto desta cuestión, pode ser, non si tengo a quenda de peche agora, que eu estou actuando como portavoz do grupo. Entón, dito isto, bueno, as posicións están claras e nos vamos a seguir esta posición como anunciamos xa desde o principio. Maite, tes a quenda de peche. No, solo quería decir que precisamente cando se faga esa reunión que por parte do alcalde se mencione o posicionamento tamén do sentir do Concello de Ribadavia e non fai falta, como digo, bueno, eu gustaríame que por lo menos se votara abstención porque creo que son puntos que hai importantes. No, ou que por lo menos o alcalde se comprometa a que si realmente todos os concellos que veñen a esa reunión pues se mencione pues que él como presidente, que digo, pues diga, pues sí, pues no Concello de Ribadavia no pleno se tratou esa cuestión e a maioría de nós creo que estamos de acordo en condenar esos actos, non sei, pareceme por lo menos un acto de decir de boa vontade, pero sin máis. Nada, creo que están claras as posicións. Pasamos a votación. Perdón. Nós, si o BNG cambia ese matiz de goberno por Estado nese segundo ou terceiro punto onde era, nós votamos a favor e non nos abstemos. O temos clarísimo. Porque a idea a pensamos igual. Non ten ninguna importancia. Digo para que yo traslado. Non vai valer de nada porque van a votar en contra. Bueno, entendín o que quixeste dicir e bueno, sí. Pois entón o noso posicionamento está co BNG. Xeitada. E agora pasamos ao seguinte punto, que era o número 5, que é moción de Ribeira en Común para que o Concello realice unha declaración institucional sobre a situación en Gaza. Señor secretario,
A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 22 de maio de 2025, adoptou o seguinte dictamen. Diante das noticias e imaxes que nos chegan desde a Franxa de Gaza, o Concello de Ribadavia quere manifestar pública e enérxicamente o seu repudio a toda acción que provoque tan graves violacións dos dereitos humanos e dos dereitos fundamentais de civis e persoas protegidas, especialmente nenos e nenas, incluído a perda de innumerables vidas. Facemos un chamamento para que Israel permita entradas sen restriccións de axuda humanitaria á poboación civil na zona e para que se impoña na zona por parte da comunidade internacional de maneira inmediata e sin reservas o cumprimento das normas do dereito internacional humanitario e o cese definitivo da violencia. Sometido a votación a proposta, tense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, Bloque PSOE, reserva para o Pleno Partido Popular. Grazas, secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, o noso grupo truxo, como xa dixe no anterior quenda, esta proposta de declaración de mínimos con vocación de que saíra con unanimidade, e nos causa satisfacción que así sexa. Pero a continuación teño que recalcar o que xa dixen antes. Nos gustaría que fora público e notorio, que se difundira, que se trasladara á sociedade, pero tamén nas estancias nas que o Concello está, esta declaración institucional. Iso que nos pedimos, non só que se vota a favor, e que esperemos non caiga en saco roto. O digo e o decimos e o dixen en comisión, e non o oculto, evidentemente, con a intención clara de aproveitar o posicionamento que neste momento ten o Concello de Ribadavia, que é que preside temporalmente, de maneira rotatoria, a ruta Sefaraz. E por eso, evidentemente, esa é a intención. E creo que pode comezar tamén a haber consenso en dúas cousas, ou en separar dous planos que, desde o noso punto de vista, son compatibles. Primeiro, esta declaración inmediata e pública, donde o Concello de Ribadavia reclama o que toda a humanidade debería estar reclamando e que a maioría así o fai. E dúas, un plano máis interno donde os grupos da oposición e os concelleiros que tamén somos do pobo ribadaviense estamos pedindo que o alcalde, a nivel interno, señor alcalde, lidere, aproveitando a súa presidencia, lidere, marque a súa pegada e fáganos sentir orgullosos incluso os que estamos na oposición e a todos os veciños de que o alcalde de Ribadavia lidera un posicionamento da ruta Sefaraz, da rede de xuderías contra o xenocidio que está a cometer un Estado que moitas veces se vincula erradamente coa cultura sefardí que representa a ruta, a rede, perdón. E creo que é totalmente compatible as dúas cousas. Por lo tanto, creo que aí tamén podría haber unanimidade. Sexa na reunión de Ribadavia, sería doblemente orgulloso, creo, para os veciños que estamos pola paz, que na reunión da rede de xuderías en Ribadavia saíra un posicionamento da rede pedindo justamente paz, condenando os ataques do goberno de Netanyahu e reclamando unha paz xusta para os dous povos que cohabitan o mesmo territorio. Creo que isto non é pedir tampouco grandes cousas. E hasta, por certo, hasta fai nada, isto era unánime. Co cal terán que ser outros os que justifiquen porque cambiaron esta posición que é a histórica da rede de xuderías. Xa fixen alusión á súa fundación dos anos 90. Terán que ser outros porque cambiaron esta posición. Entonces, creo que, señor alcalde, de verdade, lle pido que agradezco que poida ser por unanimidade esta declaración institucional, pero lle pido, señor alcalde, que sexa enérxico na publicación e en trasladar á sociedade e as estancias esta declaración que hoxe se aproba. E que xa non é de Ribeiro en Común, por certo, xa é de todo o pleno, dos 13 concelleiros. É importante este matiz, xa non é dun grupo. E dúas, tome o liderazgo e tome a iniciativa
do que lle está pedindo os tres grupos da oposición para que internamente na ruta poida salir un acordo que eu creo que é adaptarse aos tempos que vivimos de horror e de holocausto por parte dun goberno que se dice pro-hebreo ou afín á cultura sefardí. Creo que é bo e é xusto facelo non só porque é xusto para a humanidade, sino para defender a propia cultura sefardí e que non ninguén de maneira pretenciosa e manipuladora ligue un xenocidio dun fundamentalista político e religioso como Netanyahu coa cultura hebrea, donde en todo o mundo están tamén condenando, especialmente en Estados Unidos, por certo. Entonces, bueno, agradecer e agardar que se cumplan estas premisas que pide Rebelión Común, non só que se aprobe, sino que se lle dea ampla difusión e que Ribadavia podamos estar orgullosos unánimemente de que os representantes fan o que eu creo que é estar á altura do tempo histórico que vivimos. Grazas. Moitas grazas. Quen dá para o BNG? Xa anunciamos en comisións que íbamos a votar a favor e así o vou facer eu agora. E tamén me parece ben que se vexa que nesta moción que se pide de declaración institucional que efectivamente que os 13 votemos a favor. Me parece moi importante e non me vou reiterar no outro punto. Grazas, vou adaptar a favor. Bueno, compartimos a declaración institucional, por suposto, faltaría máis. Xa dixemos antes que aquí non hai ningún matiz en canto a esa cuestión. O que si hai é que decía Brais, decía que a maioría da humanidade comparte o que está a pasar. Bueno, eu discrepo deso. E discrepo por o seguinte. E isto é unha reflexión xa máis personal, quizás, que xa como político, nin sequera, ao mellor como persona. Digo, discrepo deso por unha cousa. Cando alguén anuncia que vai a facer un resort para ricos, eses mismos que anuncian esas tonterías e esas, bueno, non sei como definilas, charlotadas por o mandatario máis poderoso do mundo, e ese mesmo mandatario o dice e sale elexido cos votos da maioría dos ciudadanos, non creo que a humanidade entón este moito pola labor de cambiar certas cousas. Cando hai moitos, a maioría dos países árabes que están ao redor non están facendo moito por os seus propios veciños e por as persoas que comparten incluso, aparte de outras moitas cousas, religión, e non o están a facer. Incluso lle regalan un Ice for One a este personaxe. Entonces, cando pasan esas cousas, pois ocurren outras. E claro, ao final se leva a pensar, por iso digo que é unha reflexión personal, pero tamén política, que a política, dende logo, ten moito que ver co que pasa. Non digo que aquí non haxa componentes moi complicados de arranxar, por suposto que sí, non é de agora. Hai que saber como se crea aquel Estado, ao redor de quen está, etcétera, etcétera, e que hai grupos interesados en desestabilizar cada 2 por 3, entre eles os propios que gobernan ou que, digamos, dirixen o pouco que queda do Estado palestino, seguramente, que é a gran mentira de todo isto. Ahora ben, o que se está vendo ahora sí que fai que a humanidade a mellor responda de outro xeito. Eso sí que pode ser verdade. Por eso hai políticos e hai outras persoas que, o decía Brais antes, que se dedican, por exemplo, a facer cousas como as que fixo onte, e si o teño que dicir, porque a declaración institucional está moi ben e nós evidentemente a compartimos. Pero claro, a veces compartir cuestións con partidos que se dedican a decir o contrario do que ao mellor están a facer,
pois é bastante, non sei como definirlo, non sei, a veces non encontro a palabra. Digo que aquí agradezco que o Partido Popular leva a iniciativa ou secunda a iniciativa, pero claro, onte que todos o vimos, ou supoño que o vimos, unha persona que leva, contaban hoxe, que levaba máis de 30 anos sendo diplomático, que leva vivido de todo, se rompeu a chorar na ONU. Entonces, mentras eso pasaba, o embaixador de Israel, por eso digo que tal, estaba bostezando. Cando unha persona non ten nin siquiera esa humanidade, e claro, á tarde sale unha señora que é a presidenta da Comunidade de Madrid a decir que é a referente non digo deles, pero sí do seu partido, a decir que van a facer se están rodeados de terroristas, pois está dicindo, en realidade, que o que está facendo o Estado de Israel é bo. E o que está dicindo é que esta matanza se ten que producir. E iso é así. Entón, eu non me podo calar ante esas barbaridades, porque sí que hai gobernantes, como o presidente do goberno, que pasarán a historia porque no ano 23 foi o único que foi a donde Netanyahu lle dixo a cara que eso se tiña que parar, sendo presidente da Unión Europea. E ese é o denostado Pedro Sánchez, pero eso é como pasarán a historia uns e como pasarán outros. E se ti non eres capaz, nin siquiera como político, de ter a capacidade de empatía nun momento como este e de liderar algo, porque sí que está liderando algo este goberno, e digo o goberno de España, que é que moitos gobernos da Unión Europea estén virando de posición, unha porque o que están vendo é intolerable, pero outra porque hai algún goberno e algún líder político como é Pedro Sánchez, e non digo para facer política, pero é a verdade, desde o primeiro minuto está facendo isto, pois evidentemente hai gobernos que teñen pois máis capacidade de persuasión ou de, como lle queiramos chamar, como pode ser pois Reino Unido ou Inglaterra ou Gran Bretaña, según como sexa, que están dicindo unha cousa que non decían antes. Tamén é verdade porque cambiou e hai un gobernante que é laborista. Tamén hai que dicilo, porque as cousas non salen porque sí. Pero isto é unha realidade que non podemos obviar. Entonces, eu que lle pediría ao marxen desto, claro que hai que facer fincapé neste acordo, hai que dicilo, pero tamén hai que a veces pois decir, se estamos nun partido político, que hai determinadas personas que, aínda que estén nese partido, aínda que sexa así, non nos representan. Aos que sexa, a dun lado ou de outro. A min hai xente do Partido Socialista que non me representa. Os que rouban menos, e os que as fan menos. Pero, home, personas que teñen este tipo de actitudes, e onte escoitei máis de algún líder do Partido Popular, me parece que é a forma de cambiar. Polo tanto, e concluyo, declaración institucional ben traída, ben celebrada e ben compartida por todos. Pero se ademais, desde o ámbito que poida o Partido Popular, que xa sei que é pouco con esa clase de personaxes, pois poden chegar a facerlle ver a algunhas personas que, home, que o que está acontecendo non é nin siquiera imaginable, nin tolerable, nin nada que se lle poida poñer calificativo, pois moito millor. E, bueno, este tamén é un paso, polo tanto, eu non me costa decir tamén, como acabo de decir o anterior, que celebro que o Partido Popular sí que aprobe isto no Concello de Ribadavia, polo tanto me parece tamén unha boa nova e a comparto. Moi ben, moitas grazas. Pois nada, tal e como sinalamos antes, e non vamos a entrar máis en maior debate porque xa aclaramos a nosa posición, o voto vai a ser a favor da declaración institucional. Entón, quenda de peche para Ribeirão Común. Ben, vou a rematar rápido porque ainda quedan os rogos e nesta legislatura esténdense bastantes. Reiterar un pouco o que xa dixen, ademais de agradecer que poida ser por unanimidade,
desde ese momento xa deixa de ser unha moción de Ribeirón Común e unha declaración institucional de todos e todas. O que sí pediría o seguinte, o reitero, que non é só aprobar declaracións que can en saco roto. É importante que se dé a difusión por parte do Concello. É importante porque senón sería unha forma moi grotesca e cruel de hipocresía, e espero que non caigan nesa tentación. Agardo que teña a mesma propaganda, a mesma publicidade e a mesma difusión que outras, como mínimo que outras cousas menores, como mínimo que outras cousas menores que nas redes sociais, na prensa salen deste Concello. Isto son palabras maiores e son un feito histórico. Nas nosas conciencias nos gustará pasar como mínimo a historia por actuar en consecuencia coas barbaridades e a inhumanidade que estamos vivindo neste xenocidio televisado, co cal agardo que se lle dé a difusión e agardo que non quede solo nesta declaración institucional, senón que sea o primer paso para que o Concello, en todas as instancias nas que está, incluída a rede de xuderías, tome a iniciativa e traslade o sentir desta declaración e pida que as instancias nas que participa o Concello de Ribadavia tamén asuman esta posición do Concello de Ribadavia. Con esas dúas cousas creo que seríamos xustos co momento tan cruel que nos toca vivir. Sen máis, moitas gracias. Moitas grazas, pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto 9, que é mocións de urxencia. Non hai. Grazas. E punto 10, rogos e preguntas. Ten a palabra en primeiro lugar Ribeirón Común. Ben, pois, francamente, non teño corpo para seguir o pleno porque creo que o importante xa se falou e é isto. Francamente, tamén me apetecería irme, pero porque, francamente, todo o que se pueda decir a partir de ahora, e creo que todos, estou seguro que temos o mesmo corpo, non nos gustaríanos irnos para casa e que trascenda este acordo e que trascenda que o Concello de Ribadavia está interesado coa principal preocupación creo que vivimos, ou polo menos no día a día nos chega polas televisións. En todo caso, nas comisións se falaron algunhas cuestións que me obrigan a trasladar neste pleno. Moi breve, pero creo que de contundencia. Unha pregunta que Ribeirón Común lle quere facer o alcalde é se está a favor de que se faga e se establezca un centro de día no actual centro de xubilados, oficialmente centro sociocomunitario da Rúa Extramuros, se está a favor, e se é así, nos gustaría saber entón porque no seu día votou en contra e se opuxo, incluso nos criticou a Ribeirón Común cando pedimos eso tanto no Concello como no propio Parlamento de Galicia, donde o levamos. Fago un rogo que pedir o expediente completo da licencia que se lle deu por parte deste Concello para Berlín, e me gustaría saber se lle pediu todos os requisitos que se lle piden a outros negocios de índole parecida, porque desde o noso punto de vista sería injusto coa hostelería que se cumple, sería injusto con outros negocios que teñen que facer inversión para adaptarse á normativa vixente e non se lle pedir a este veciños ou sexa quen está detrás de semellante esperpento. Un segundo rogo que é reiterado, o pedimos, levamos todo ano pedindo, e é que o alcalde lle dea mandato á policía local para que volva a exercer control de tráfico. O dixemos en comisión, o reiteramos, tarxetas verdes e tarxetas azuis. Estamos tendo queixas tanto de veciños que detectan que hai veciños sin tarxeta, mellor dito, veciños sin a solicitude nin tan siquiera feita, alleos ao casco histórico que aparcan na zona verde, e sobre todo estamos recibindo queixas de veciños, tantos os que van ao banco, á farmacia, a calquer negocio da Rúa Progreso, e propios veciños
de que agora non se fai vigilancia da zona azul e que en consecuencia a xente deixa o coche, incumpre esa normativa e o obxectivo e a satisfacción que se creou coa zona azul no anterior mandato na Rúa Progreso, evidentemente pois se detecta que xa non se fai. Neste sentido, unha última pregunta para o señor alcalde estou obligado a facela, ainda que xa intubo a resposta, e se lle deu un mandato á Policía Local, aos funcionarios, oficiosamente, por escrito non nos constan, de que deixaran de facer esta supervisión da normativa que nos consideramos que debería facer. E que antes facían, por certo, co outro goberno. Facían e moi ben, e gracias ao cal se cumplía. E por último, o dixemos xa públicamente, estamos, e enténdase a palabra, fartos de que a conselleira titular de Aguas de Galicia, Ángeles Vázquez, se pase por outros municipios e concellos para inaugurar e prometer investimentos importantes na rede de auga deses concellos, e 2 anos despois dun goberno da súa cor, que todos e todas dixeron en campaña que se iban a traer inversións ao respecto, aquí chega 0 euros para algo tan importante, que 3 anos despois da principal crise da auga, polo menos que eu recorde, en Ribadavia, aínda non se, por parte deste goberno, aínda non se abordara a cuestión. Entonces, o rogo é que, señor alcalde, lle quedan 2 anos desta legislatura, veremos si máis, pero deste mandato lle quedan 2 anos, e creo que debería ser coherente e honesto co que dixo en campaña, tamén co que dixo en 2022, mentras algúns asumíamos unha responsabilidade que quizá non nos tocaba, pero que era obligatorio facer por parte dos que tiñamos responsabilidade en aquel momento. Todo o que dixo contra aquel goberno de maneira interesada, ahora o cumpla e se preocupe de verdade por unha infraestructura tan importante como é a da rede de agua e saneamento. Este último rogo teríamos máis, pero pedirino por escrito. Agradezco se hai resposta ás preguntas e, bueno, desexarlle boa noite a todos, a alguén se nos está escoitando e a vos tamén. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Respecto aos rogos tomamos nota, e as preguntas, se estou a favor de que se faga ou se establezca un centro de día no centro sociocomunitario. Estamos estudando esa posibilidade, e se a posibilidade e todos os informes e demais nos dicen que é posible e factible, por suposto que sí. Despois, en referencia si se diu algún mandato á Policía Local para deixar de exercer, non, en absoluto, non se diu ningún mandato para que deixen de facer ninguna labor, e máis a Policía Local fai a súa labor que vai dentro das súas funcións e que les fan como entenden que teñen que facer, e nós en ese sentido non temos ningún matiz que facer ao respecto. E máis, eu non sei, haberá diferentes puntos de vista ou criterios, pero aquí no Concello siguen entrando sancións por mal estacionamento en zona azul, no casco histórico, en diferentes lugares, cunha frecuencia, digamos, normal, é dicir, que non notamos que houvese un decrecemento de sancións. Eles fan o seu traballo tal e como teñen que facelo, e co seu celo e a súa dedicación profesional, que me consta que todos son conscientes de que o fan ben. Entón, nada máis que dicir ao respecto deso, e creo que ademais serán rogos, polo tanto, tomamos. Cales? Preguntei tamén se está a favor de que se faga o centro de día nos anteriores xubilados. Non. Preguntei entón se está a favor, como acaba de recoñecer, que están estudiando esa posibilidade. Entón, se é así, por que votou en contra no seu día cando reviron como un trouxo esa iniciativa aquí? Esa era unha pregunta que lle queda. A segunda pregunta que lle queda é se lle pediu todos os requisitos ao Pau Berlín para darlle a licencia de apertura. Grazas.
A pregunta que me dice sobre o centro sociocomunitario, evidentemente, como eu contestei, que estamos estudando a posibilidade e se todo é viable, sí, pois no momento, ou mientras nós non temos información suficiente para decir que é viable e que se pode facer aí e que contaría con todos os permisos para bens e demais, pois evidentemente a nosa posición non pode ser sí, ten que ser non, pero teremos que mudar a posición no momento no que nos chega información que nos diga sí, efectivamente é viable e posible e factible, e así o faremos e o estamos estudando esa posibilidade. Entón, por que votou en contra? Respecto, era a pregunta. Mire, xa lle respondín, se non lle gusta a resposta que lle vou a facer. Non a respondeu. Respecto ao expediente de licenza do PAP Berlín, evidentemente é unha cuestión que se seguiu o mesmo trámite que con outros locales, que foi un cambio de titularidade da licencia, se non me equivoco, señor secretario. E foi exactamente o mesmo trámite que se fixo con outros locales tamén en Ribadavia nos últimos anos ou meses. Non lle preguntei eso, señor alcalde, lle preguntei se lle pediu todos os requisitos. Volvemos a mesma, eu respondinlle e se non lle gusta a resposta, sinto moito. Non me respondeu, grazas. BNG. Bueno, creo que xa saliu a lista de admitidos para Galiña Azul, para a escola do ano que ven, e a información que teño é que queda un alumno fora, solo. Nas comisións tamén se nos dixo que estiveran as obras paradas do PAI, que se iban a reanudar e que o mellor hasta dentro dun mes e medio que non estaban rematadas. Entonces eu xa lle fixera a pregunta de que, claro, que iba a pasar se realmente ese PAI non iba a ser necesario, porque as obras estánse facendo e supoño que se levarán ao remate. Despois, tamén preguntar por que a empresa concesionaria de aguas deste concello, que todos sabemos como se chama, empeza por aí e acaba por aí tamén, está recollendo datos sobre as acometidas de unha traída ou dunha rede veciñal deste concello. Por que? E para que? Por que e para que? Por que a empresa concesionaria de aguas deste concello está recollendo datos sobre as acometidas de unha traída ou rede veciñal deste concello? Se queredes poño un pueblo. Santandré de Campo Redondo. Vale, pois eso. Despois, xa preguntei fai tempo e intereseime moito, e tamén moitos compañeiros, incluso dun concello do lado, sobre o proxecto que está facendo Granxe do Outeiro, pero específico da adega. E sí que é verdade que falei no seu día coa arquitecta, perdón, e co secretario, pediron por escrito, e pasouseme unha documentación moi extensa, despois de insistir moito, pero o que pedín, que era realmente o último que están acometendo, porque eu xa sei todo o que fixeron, e todas as reformas que estiveron facendo, cambiaron incluso de proxectos dunha cousa para outra, pero esa específica todavía non a teño, entonces vou na volver a pedir, porque chama atención onde están construindo, e por iso quero saber que non me cabe dúda de que o están facendo con todos os permisos e con todas as licencias pertinentes, pero chama atención a min e a moita xente, non só a min. E para rematar, vou felicitar ao alcalde porque acaba de ser nomeado membro do Consello Escolar de Galicia por AFEGAM. Entonces, eu espero que represente moi ben os concellos e, sobre todo, aos centros do Ribeiro. Eso é o que espero. Vale? Oxalá. Grazas. Pois moitas grazas. Non fun eu solo, fomos tres, o alcalde de Boqueixón tamén e a alcaldesa de Marín, que son os que designou a FEGAM para representar aos concellos, a FEGAM no Consello Escolar de Galicia. Ben, respecto do PAI, evidentemente nos continuamos co mesmo plan porque o PAI é un recurso, perdón, vale, digo que o PAI é un recurso que agora mesmo hai un neno, pero, ou non sei, un neno, un nena, un rapaz que está sin plaza, pero nos próximos meses poden aparecer máis que vayan nacendo e que estén sin plaza, e nos o que queremos é ter un recurso que dé cobertura ás necesidades, o sea que seguimos exactamente coa mesma planificación que tiñamos, vale?
Respecto ao que me preguntaba de Santo André, sí, claro que sei que están facendo eso, porque vostede recorda que indo falamos neste pleno hai pouco, creo que a última vez con motivo do debate sobre as tasas de auga e demais, que lle dixemos que estábamos traballando para estender a rede municipal a Santo André, e estamos facendo un estudo para estender a rede municipal a Santo André, porque queremos conectalo á rede municipal tamén, como en moitas ocasións se demandou e se pediu neste pleno, non só por nós, sino que hai acordos, eu creo que unánimes, deste pleno respecto desa cuestión. Entón pedimos ya a concesionaria que fixera todo o traballo de análisis e estudo da rede para ver o que nos vai a supoñer conectar tamén a Santo André coa rede municipal. E despois sobre o demais eran rogos, tomamos nota. Porque claro, eso sí, eu non teño inconveniente en que se lle dé ningún tipo de documentación, teñen acceso a toda ela. Grazas. PSOE. Ben, temos unha queixa de veciños co tema dos gatos que hai nas casetas. Entonces quería facerlle algunhas preguntas relacionadas con isto, si vai poñer algún medio o Concello para acabar coa práctica de abandono de camadas de gatos nas casetas. Non sei se ten constancia de que, fai un par de semanas están abandonando camadas de gatos, de gatiños nas casetas de San Lázaro para as persoas que colaboran limpando e alimentando a estos felinos, pois é un gasto importante. E que hai tamén do convenio que había cos veterinarios para esterilizar os gatos callejeros. Se existe ou continúa existindo, pedimos que se faga unha campaña ou se poñan avisos nas propias casetas para informar ou localizar as persoas que se encargan das casetas, pois de que existe esta campaña de esterilización de gatos callejeros. Si, continúa nos mesmos términos, síguese facendo exactamente igual o da esterilización dos gatos. E respecto a si vamos a tomar algunha medida, si estamos, de feito xa o intentamos o ano pasado, entrar nunhas axudas do goberno do Estado para a xestión ética de control, xestión ética de colonias felinas, se non me equivoco se chama así o programa. Foi rexeitada a proposta e vamos a volver a intentalo, pero foi rexeitada porque se había esgotado o crédito. Volvemos a intentalo, vamos a volver a presentar a documentación para ver si dentro do Goberno Central se nos bota unha man con esta problemática. Pero de feito, xa digo, solicitamos o ano pasado, non nos la deron, a ver si en este ano conseguimos que nos la den e podemos ter recursos para facer un control eficiente das colonias felinas. Só unha pregunta. A Rúa Yáñez é frecuente que se corte agua por averías, por defectuoso estado das tuberías. Hai un proxecto a curto, medio, longo plazo de restituir esas tuberías, como din algúns traballadores de Aqualia, sarcásticamente a época dos romanos, por algo máis actualizado. Sí, efectivamente, é un dos puntos negros que queda no casco histórico, a Rúa Yáñez, que está sin renovar todo o que é a rede de abastecemento e a de saneamento, ambas as dúas. Entón, sí que é unha das cuestións que hai que darlle prioridade ou que intentar resolver canto antes coas dificultades que vostede é consciente que ten a actuar na zona histórica, pero somos conscientes diso e faremos todo o posible para intentar darlle unha solución estrutural que pasa por cambiar a rede, por renovar a rede. Sí. Grazas. Sí. É que me esquecín porque se comentara en comisións que íbamos a ter unha reunión de tráfico o día 5, creo que ás 7. Se podes pasarnos un borrador antes e pedir que sexamos ou moi puntuales ou adiantala como un cuarto de hora, porque despois é o festival do conservatorio de fin de curso ás 8, entonces a mí non sei, eu que quedáramos para 7. 6? Entonces non, a 6 non, eu creo que quedáramos, eu creo que a 7. Para 6, por eso falámoslo. Pero eso, que nos envíes algo por correo, vale, por eso, vale. Levantamos a sesión, moitas grazas a todos e a todas e